Boa tarde a todos e a todas e benvidos ao pleno ordinario número 6 do 28 de maio de 2026. Imos dar inicio a orde do día, comezando pola parte dispositiva. O primeiro punto é a aprobación das actas anteriores, número 4 do pleno ordinario do 30 de abril de 2026 e número 5 do pleno extraordinario do 8 de maio de 2026. Antes de nada, puntualizar que na acta do pleno extraordinario do 8 de maio hai, dous erros, non, Manuel? Nos puntos cuarto, quinto e sexto aparece recollido como que vota o Grupo Municipal Popular e non estaba xa no pleno cando se dou a votación deses puntos, polo que hai que rectificar. Non se modifica o sentido da votación, pero sí que hai que modificar a reflexión de que non estaba presente o Grupo Municipal Popular durante a votación deses puntos. Perdón. Algo máis que sinalar? Eu pedía que esta acta quedese arriba da mesa, porque está incorrectamente redactada e, ademais, quero que conste na acta que a terceira chamada a orde foi porque lle contestei a unha pregunta que me fixo de forma directa. Temos videoacta, e na videoacta vese perfectamente... Pero quero que conste na acta, si pode ser. Pois pódese constar na acta que, vostede iso non o dixo durante o pleno. Durante o pleno vostede non... Estou non dicindo agora que cando estamos aprobando. No, pero na acta ten que constar o que se di durante o pleno. Non pode constar o que se di en outro pleno. A acta é a relativa ao pleno que foi, o do 8 de maio. De todas formas, como temos videoacta, na videoacta queda totalmente reflexado o que pasou durante todo o pleno. Nos pedimos que a deixen encima da mesa para facer as correccións oportunas. Ben, pois, como hai un grupo que pide que un punto quede en riba da mesa, votamos se o punto queda en riba da mesa. Así vimos facendo cada vez que algo se pide que quede en riba da mesa. Entón, o Partido Popular propón que a acta número... se lles parece, votamos primeiro... Podemos facer unha intervención? Sempre que hai erros nas actas, se deixan para corrixir e traer a aprobar de forma correcta. Vale, agora mesmo estáse propoñendo a corrección do erro que hai. Un momentiño, señor Lago Álvarez. Agora mesmo estáse propoñendo a corrección do erro que hai. De todas formas, se lles parece, vamos votar primeiro a primeira acta, a do día 30 de abril, que é a acta ordinaria, e logo debatimos esa. Algo que puntualizar sobre a acta do 30 de abril? Pois pasamos a votar a acta do 30 de abril. Votos a favor da aprobación da acta? Abstencións? Queda aprobada a acta do 30 de abril. Ben, vamos entón agora coa acta do pleno extraordinario do 8 de maio de 2026, no que xa advertín o erro que había, que a acta recolle que neses puntos estaba o Grupo Municipal Popular e non estaba. Entón, hai que correxir. O único que hai que correxir é que o Partido Popular non estaba durante a votación deses puntos. Téñense aprobado veces actas logo dunha corrección feita en pleno. Pola nosa parte non hai problema ningún entre ela para o próximo mes, pero podes aprobar neste sin problema. Señor Lago Álvarez, que quería puntualizar sobre a acta? Non teño por costumbre correxir as actas. A miña corrección de acta, pois, unha vez e outra, absterme. Pero en este caso sí pido corrección de acta, en dous apartados moi importantes. Cando encanto, e con todo respeto e cariño, o funcionario, secretario eventual que fai o que ten que facer, que ten toda a libertad para facer da acta o que el vexa. De forma rápida. Moi concretamente, sitio onde se produciron os empates. Rematadas intervencións do Pleno da Corporación, cos votos favorables do Grupo Autónomo Popular, do Grupo Mixto, cos votos dun batal, e por voto de calidade da alcaldesa queda rexeitado este punto. Pero os términos de redactar isto, con todo o respeto, fai o que teña que facer, son que
producida a primeira votación, se produce un empate. E conforme o artículo que corresponda, a señora alcaldesa pon a votación novamente o asunto, volves a producir empate e fai uso do seu voto de calidad perfectamente regulamentado, donde ten que estar regulamentado. Eso sería como se debe facer, porque aquí parece que tira, pumpa, e resolvo unha línea, e insisto, con todo o respeto. En canto... durante a intervención, dicir, no punto terceiro, durante a intervención nese punto, a señora alcaldesa chama a orde por terceira vez a señora Monteagudo, procedendo a súa expulsión, etc. Hai que facer referencia, intento, en que momento se produce a primeira chamada a orden e en que outro momento se produce a segunda chamada a orden. Non minuto tal, falando deste punto, argumentando, a señora alcaldesa chama a orden a concejala, etc. Hai que facerlo como está. Porque isto de... non vale a terceira vencida. Ten que ser, advírtolle unha vez, o recollo nata, advírtolle a segunda vez, o recollo nata, e a terceira, tal. Sí. Para min, vamos, que desto non entendo nadiña de nada, Dios me libre, non entendo nada de nada. Pouco máis que decir, señora alcaldesa, presidenta. Vale, un momentiño, Bueno, como dixen, vamos pasar a votar sobre a posibilidade de deixar en riba da mesa para o próximo pleno dita acta. Votos a favor de que quede en riba da mesa? Pois tráese para o seguinte pleno, non hai problema neso. Ben, vamos agora co segundo punto. Aprobación da modificación do proxecto reforma da vivenda do Conserxe para destinar a zona de madrugadores na Escola CEIP Ricardo Tobío e compromiso de cofinanciamento municipal da actuación incluída no POS adicional 2/2025. Ben, esta é unha obra que se incluiu xa no POS do 25, no do ano pasado, que contou coa aprobación por parte do Pleno, pero ao enviar o proxecto a Deputación pídenos que corrixamos certas cousas. Bueno, é un pouquiño salientable, así o quero facer constar e dicir que para a educación non sirva un proxecto que nos presentamos agora, porque é educación quen require eses requisitos técnicos, digamos, que nos diga que temos que instalar os sistemas de ventilación e demais, que todas as medidas de seguridade son poucas para os rapaces, digámoslos tamén, pero que manteñan as aulas tal e como foron diseñadas nos anos 70. E para as aulas que xa hai, non haba que poñer novos sistemas de ventilación. Ainda así, como xa dixen, todos os requisitos de seguridade son poucos para os nosos rapaces, pedimos que se fagan tamén no resto do colexio e non só nas zonas que imos a facernos agora. Cumplindo cos requisitos, preséntase un novo proxecto que ten que ser aprobado polo Pleno, así como o compromiso de cofinanciamento para acadar o custo estipulado. Entón, propóñense os seguintes acordos: aprobar o proxecto modificado denominado Proxecto de Reforma da Vivenda do Conserxe para destinalo á zona de madrugadores na Escola CEIP Ricardo Tobío, redactado polo arquitecto don Pablo Castro Páez, con data 22 de abril de 2026, cun orzamento total de 74.167 euros con 26 céntimos, IVA incluído. Segundo, manifestar expresamente o compromiso do Concello de Muros de asumir con cargo a fondos propios municipais o financiamento da diferencia existente entre o importe inicial solicitado á Deputación Provincial da Coruña no marco do POS adicional 4/2025
e o custo total resultante do proxecto modificado aprobado, ascendendo a achega municipal comprometida a cantidade de 24.498 euros con 94 céntimos. Terceiro, comprometerse o Concello de Muros a incluir no orzamento municipal os créditos necesarios para facer fronte á achega municipal correspondente para garantir a execución íntegra da actuación. Cuarto, remitir certificación do presente acordo á Deputación Provincial da Coruña por os efectos oportunos dentro do expediente correspondente ao posto adicional 4/2025 e quinto, facultar expresamente a Alcaldía para a realización de cantos trámites, xestións e sinaturas resulten necesarios para a execución e desenvolvemento do presente acordo. Turnos de palabra, Partido Popular. Gracias, señora alcaldesa. Tendo entonces que o proxecto que se fixo para acoller ali o programa de madrugadores para os nenos do Colexio de Esteiro non tiña prevista ningún tipo de climatización. Tiña prevista climatización, pero que piden son requisitos técnicos que teñen que ver co número de nenos que vai haber, non climatización tan prevista, pero que teñen que ver pois coa circulación do aire e demais. Bueno, requisitos técnicos que incrementan o orzamento no 50%, o sea que debe ser. De todas formas, entendemos nós que, lóxicamente, cando se fai unha reforma, pois é cando hai que meter e cumplir pois os requisitos, e estamos seguros de que cando se reforme o cole pois tamén cumplirán con todos os requisitos que teñen que cumplir. A nos, nos parece un pouquiño fora de lugar que se aprobara este proxecto sin ter en conta que é un espacio onde van a estar os nenos pola mañá en cedo e nos meses de inverno e que se teña que facer esta modificación. De todas formas, nos imos a apoiar, lóxicamente, porque, entendemos que o destino deste edificio é o que se marca e que non podemos estar rascándolle os cartos para que sea un sitio confortable e adaptado ao uso que se lle vai a dar. Partido Socialista. Pois nós, como non pode ser de outra forma, creo que nos temos que felicitar todos por conseguir que próximamente teñamos un local para madrugadores que é imprescindible e moi necesario non somente ali, sino que en máis parroquias do noso concello. E con respecto á modificación que hubo que facer do proxecto, está claro que estamos falando dunha cuestión técnica que os políticos aí nada temos que decir. Nada máis que vamos, por suposto, vamos a apoiar este proxecto para canto antes al adiante. Señor Lago Álvarez. Sí, gracias, presidenta. Vamos a ver, nos di usted que foi a educación que impide a reforma deste proxecto. E sí. Os requisitos ponos educación. Os requisitos ponos educación. Bueno, os requisitos eu non teño que defender a educación, ni moito menos. Tan solo o que teño no meu poder pois, é un pliego, un escrito dirixido pola Diputación da Coruña onde se di comunicación ao Concello sobre a documentación presentada nesta convocatoria e onde en 10 puntos de un a outro di este proxecto falla nisto é o que hai que modificar. En ningún caso di que aquí é educación. Non mo di, non mo di. Todas as cousas boas e necesarias, que todo o mundo que disfrute dese local este contento e conforme, pero quero chamar a atención acerca do petitorio que fai Diputación da Coruña, pero afortunadamente xa corrixido e que se aprobará en este pleno. En canto ao proxecto, estrutura do proxecto, sobre a memoria, sobre os cadros de precios, sobre o estudio xeotécnico, sobre o estudio de refocallos, sobre o plan de obras, sobre a accesibilidade, sobre o cumprimento do Código Técnico de Edificación, referencias a marcas comerciais e certificación enerxética do edificio. Vamos, isto había que saber quen fixo o proxecto primeiro, o que foi enmendado pola Diputación da Coruña e con todo o respeto e todo o cariño do mundo non encargarlle máis un proxecto por parte desta Santa Casa. Porque isto xa en esta etapa ou xa en etapas anteriores onde eu participei en este pleno jamás se veu semejante cousa.
Me parece que é un detalle, dous detalles, que se aparecen marcas comerciales, bueno, que se o cadro de precios se desvía uns céntimos por aquí ou por lá, bueno, non pasa ren. Bom, pero tantos e tantos detalles é como para dicirlle a quen encargou este proxecto non volvemos a contar contigo, que espero que non sea ninguén da casa. Foi alguén da casa? Quen fixo o primeiro proxecto? O que agora hai que corregir? Non. A mesma persoa que reformulou o proxecto foi quen fixo o primeiro proxecto. Quen fixo o primeiro proxecto? Vaiche boa. Bueno, de todo hai que aprender, Diz que os astres aprenden por tanto. De todo hai que aprender, pero vamos, xa lle chega. Vamos, non pasa ren. Pola miña parte nada máis, alcaldesa, gracias. Bueno, alégrame que haga unanimidade a hora de comprender que este reformado é necesario, que non se poñan trabas, e simplemente lle direi, señor Lago Álvaro, que vamos a seguir contando cos arquitectos locais como contamos a todo agora. Neste caso, eu entendo que todo mundo pode cometer erros ou facer un proxecto que non se axusta tal e como corresponde, que son moi normales as correccións por parte das distintas entidades, sobre todo sobre temas de técnicos e táboas de prezos e demais, son moi normales que se fagan ese tipo de correccións. E pola nosa parte vamos a seguir contando cos profesionais, sobre todo. Ademais, é unha petición que fai vostede moitas veces, que contemos con profesionais do noso Concello, e neste caso é un profesional do noso Concello co que imos a seguir contando. Segundo de intervencións, Partido Popular. Nada, pois a raíz do que acaba de comentar e que nos estuvo reprochando durante moito tempo que facíamos os proxectos que bueno, que se tiñan, según vostede, estaban moi mal feitos ou porque se lle pedía o profesional que se adaptara ao orzamento que había. Parece que este é o caso, que se lle pediu ao profesional que se adaptou ao orzamento que había, porque o incremento é, como dixen antes, pois un 50%, co cual pois pasou de 50.000 a 75.000 euros. Entonces, bueno, parece que non é unha cuestión que solo se lle dera ao noso goberno. Debería mostrar un poquinho máis, xa non sei que decir, de humildade, porque todo o mundo ten dereito a rectificar e todo o mundo ten dereito a equivocarse, como di, e nada máis. Ás veces os comentarios que fai señora Lago estropean os acordos unánimes, porque sempre ten que poñer vostede unha puntilla. É culpa de educación, é que é culpa dele. É unha pena, pero bueno. Rematou? Sí, gracias. Partido Socialista. Bueno, nos a intención do Partido Socialista é que da maneira máis rápida se aprobe este proxecto, siga adiante, vexamos reformada esa vivenda do antigo conserxe, e está claro que a modificación que están pedindo, en este caso desde a Diputación da Coruña, para poder aprobar este proxecto, nos, volvo a repetir, a parte política non temos nada que ver. Eu non son técnico e creo que ningún daqui somos técnicos nin arquitectos, nin enxeñeiros, nin tal, para saber se está ben feito ou non o proxecto. Nos mandamos o proxecto que nos encargamos con toda a boa fe e que creímos que iba estar. Nos, cando encargamos un proxecto, non creemos que ese proxecto vai haber que modificalo, ni muitísimo menos. Vale, en este caso está claro que este proxecto fíxose sin as espaldas da normativa vixente, ou equivocouse o técnico, ou está claro que teño que dar a razón ao señor de Muros Centrado, pese a lo que me pese, porque non está de acordo con a normativa. Pero, bueno, iso ahora mismo é o de menos. O máis importante é que se siga adiante con este proxecto e que a maior brevedade posible vexamos o proxecto aprobado e a obra feita. Rematou? Señor Lago Álvaro. Nada máis que aportar. Ben, bueno, solo por puntualizar unha cousa máis para os acordos unánimes estes que di vostede. Non lle dixen que os proxectos se fixesen mal, dixenlle que os encargaban mal, que é distinto. Non é o mesmo
que un proxecto non se adecue á normativa, como é neste caso, que lle digan con estes cartos vasme facer un palacio ainda sabendo que non chegan. Entonces, claro, neste caso, os motivos polos que non se adaptaba o proxecto foi porque este proxecto nun primeiro momento fíxose para solicitar outra subvención e, evidentemente, aproveitouse o proxecto que había. Non íamos a tirar con ele. Para o POS, pídennos adaptalo tamén ao POS. E hai que cumplir coa normativa e adáptase, non hai máis problema. Ben, sin nada máis que engadir, pasamos a votar. Votos a favor da aprobación do proxecto? Pois queda aprobado por unanimidade. Ben. Segundo punto, proposta de solicitude a Portos de Galicia da desafectación de terreos do dominio público portuario no Porto de Muros. Ben, vou pasar a ler a proposta, que non é moi larga. Proposta da Alcaldía ao Pleno do Concello de Muros. O Porto de Muros constitúe un elemento esencial de identidade histórica, social, económica e urbanística do municipio, mantendo unha relación directa e permanente co núcleo urbano da vila. A evolución histórica do fronte marítimo e da propia configuración urbana provocou que determinados espazos inicialmente incorporados á zona de servicio portuaria pasasen a desempeñar co transcurso do tempo funcións claramente urbanas, viarias, peonís e de uso público xeral. Entre estes espazos atópanse o carril da estrada AC550 máis próximo ao mar, o paseo e zona peonil situada entre a dita estrada e o Peirao, parte da zona do aparcadoiro máis próxima á C550 e unha parte da zona correspondente ao parque infantil situado na avenida Castelao, actualmente integrados dentro da zona de servicio portuaria, todo elo segundo se reflicte nos planos que se achegan ao presente acordo. Tal e como se aprecia na documentación gráfica incorporada ao expediente, os ámbitos respecto dos que se solicita a desafectación presentan na actualidade unha configuración plenamente integrada na trama urbana consolidada da vila de Muros, constituindo espazos destinados de maneira efectiva e continuada a circulación rodada, tránsito peonil, estacionamento, paseo, lecer, accesibilidade e conexión entre diferentes zonas do núcleo urbano. Na práctica, os devanditos espazos teñen unha funcionalidade claramente urbana e municipal, resultando alleos ás necesidades propias da actividade portuaria estricta e do funcionamento operativo das instalacións portuarias. Especialmente significativo resulta o caso do paseo marítimo, das zonas peonís e do parque infantil da avenida Castelao, espazos destinados de maneira evidente ao uso público veciñal e turístico, plenamente incorporados á dinámica social e urbana do municipio e carentes de vinculación funcional coa actividade marítima portuaria. Así mesmo, trátase de ámbitos sobre os que o Concello debe actuar de maneira constante e continuada en materias relacionadas coa seguridade viaria, accesibilidade, mantemento urbano, limpeza, iluminación, mobilidade, regulación do tráfico, conservación do espacio público e prestacións de servicios municipais, producíndose na actualidade dificultades derivadas da súa inclusión dentro do dominio público portuario. A presente iniciativa non pretende afectar as infraestructuras, instalacións nin espazos necesarios para o normal desenvolvemento da actividade portuaria, limitándose exclusivamente a aqueles ámbitos que, pola súa configuración física, localización, integración urbanística e uso efectivo consolidado, teñen unha funcionalidade predominantemente urbana e municipal. Por todo o anterior, considérase conveniente de interese público promover perante Portos de Galicia o inicio do correspondente expediente de desafectación destes espazos, co fin de posibilitar unha xestión máis eficiente, coordinada e adaptada ás necesidades reais da cidadanía e do propio municipio. A vista do exposto, proponse ao Pleno da Corporación a adopción dos seguintes acordos. Primeiro, solicitar a Portos de Galicia o inicio do correspondente expediente de desafectación da zona actualmente integrada na zona de servicio portuaria do Porto de Muros, delimitado nos planos que se achegan ao presente acordo e correspondentes ao carril da estrada AC550 máis próximo ao mar, o paseo e zona peonil existente entre a estrada AC550 e o Peirao, a franxa do aparcadoiro portuario máis próxima á estrada AC550, a parte da zona correspondente ao parque infantil situado na avenida Castelao, incluída dentro da zona de servicio portuaria. Todo iso por tratarse de espazos destinados na actualidade a uso predominantemente urbanos, viarios, peonís, recreativos e de estacionamento público, alleos á actividade estrictamente portuaria. Segundo, solicitar igualmente que unha vez tramitada a desafectación dos devanditos espazos se proceda á súa cesión, transferencia ou posta a disposición do Concello de Muros, co fin de posibilitar a súa adecuada conservación, mantemento, regulación, mellora e xestión municipal.
Terceiro, facultar expresamente a Alcaldía e Presidencia para a realización de cantas actuacións, trámites, solicitudes, aclaracións e sinaturas de documentos resulten necesarias para o impulso, desenvolvemento e bo fin do presente acordo do correspondente expediente de desafectación. E cuarto, remitir rectificación do presente acordo a Portos de Galicia acompañada da documentación gráfica correspondente para os efectos oportunos. Ben, esta proposta nace a raíz de distintas conversas de maneira informal, sí, con Portos de Galicia, onde logo de pedir que se arranxase o paseo, porque ten falta dunha actuación integral, así como a retirada do antigo quiosco de Roque, que está en moi mal estado, si ben xa hai un requerimento por parte do Concello, a realidade é que está en moi mal estado. O uso da zona portuaria ao Concello de Muros suponlle un custo anual bastante elevado. Aquí na Comisión Informativa o señor Lago Álvarez preguntou exactamente polo custo, traio os datos dende o ano 2019. No 2019 pagáronse 5.543,8 euros, no 2020 pagáronse 1.067,86 euros, no 21 1.822,91, no 22 12,74 euros, no 23 non se emitiu ningunha factura por parte de Portos de Galicia, no 24 9.999,68 euros, que contemplaba as ocupacións tamén do ano 23, no ano 25 13.616,52 euros e no que vai do ano 2026 1.391,54. Todo elo fan un total de 33.454,33 euros que se levan pagado dende o ano 2019. Era o dato que pediu, se quere doulle a tabla despois. Ben, a realidade é que o Concello de Muros encárgase do seu mantemento, poda dos árboles, rozas, desbrotes e demais, así como a limpeza diaria de toda esa zona, e tamén se efectúan pequenas tarefas de mantemento, sobre todo o que ven sendo a reposición das baldosas que se soltan, porque ao final, aínda que a infraestructura non sexa nosa, a apariencia sí que é o Concello primeiro interesado en que esta infraestructura este en bo estado. Polo tanto, creemos que a maneira máis viable, e tamén así nos lo propoñen dende Portos de Galicia, é que pidamos a desafectación da zona para que pase a ser de titularidade do Concello. Xa que houbo varias peticións de xente que preguntan que é iso da desafectación, pois, en palabras resumidas, xa sei que todas as persoas que forman parte desta corporación o saben, pero non está de máis dicilo, xa que se retransmite. A desafectación consiste en que Portos de Galicia ceda de forma gratuita ao Concello ese espacio que pase a todas luces a ser do Concello. Ben, turnos de palabra, Partido Popular. Gracias, señora presidenta. Bueno, nos estamos de acordo, creemos que é unha boa... En varias ocasións fixemos referencia á posibilidade de que se falara con Portos para tratar de rescatar pouco parte deste espacio. O que quería preguntarlle, porque eu recordo cando fixemos o parque infantil, que aparte de pedirlle autorización a Portos, tivemos que pedirlle autorización a Costas, porque a mitad do parque está en zona de costas. O sea, a partir da mitad deixa de ser zona de Portos e pasa a ser zona de costas. Entonces, vexo que aquí pintaron tamén todo hasta o final. Pintaron hasta o final do recheo. No, aquí, nos planos, entendo que... En o plano está pintado hasta o final do recheo. Sí, hasta onde empeza o paseo da Virxe, bueno, da Porteliña. Pero non sei, digo, porque eu eso sí que recordo perfectamente, porque tuvéramos que tramitar un montón de permisos e parte da zona de Portos e parte da zona de Costas. Pero no plano está pintado ata mitad do parque. Aquí. Este plano está non pintado hasta o final. No, pero que se pide este de aquí, que está pintado hasta a mitad do parque. Aquí pon zona desafectar, por iso entendín que esta tamén iba incluída. Aquí está
o plan de especial protección do conxunto, que é un dos planos que se adxunta, e a zona a desafectar ven sendo esta que está marcada. Pero aquí ten zona a desafectar, marcan todo. Eu digo yo porque Sí, porque o teñan en conta, sin máis. Lóxicamente, a Portos non lle podemos pedir unha zona que non é de Portos. Por eso, como aquí aparece como zona a desafectar, eu por eso yo indico, porque sí que recordo perfectamente que tuviéramos que pedir os dos permisos e que foron bastante trastorno eso. Tamén nos parecería oportuno que se pedira a carretera do Porto de Esteiro, a que vai hasta o Porto de Esteiro. Si se vai a pedir a desafectación, hai tempo que tamén se falou de que esa zona conta con instalacións de infraestructuras hidráulicas municipais e que tamén cada vez que se quería facer unha intervención ali pois había que falar con Portos e pedir permiso a Portos. Tamén é unha zona moi falta de mantemento, bastante máis que o paseo, porque a acera está absolutamente levantada. Bueno, postos a pedir, non sei... Entendo que a Portos esa zona non está para nada, afecta a actividades pesqueiras nin marisqueiras e creo que deberían valorar incluir a baixada ao Porto de Esteiro. E ao mellor tamén deberían valorar incluir a Rambla que está ao lado do Pozo Cachón, porque tampouco está, bueno, afecta actividades pesqueiras e marisqueiras, ainda que ali hai botes, bueno, amarran botes, pero bueno, é unha suxerencia. Nos estamos de acordo ca proposta, pero creemos que é incompleta, que debería incluir esos outros espacios. Rematú? Sí, gracias. Partido Socialista? Bueno, nós estamos, como non pode ser de outra maneira, totalmente de acordo que a solicitude a Portos de Galicia da desafectación desa zona, principalmente porque, visto os números que acaba de decir vostede, creo que sería moi convinte que desde Portos de Galicia accederan a esa desafectación, porque en realidad quen se está facendo cargo do mantemento da totalidade do mantemento dese trozo é o Concello de Muros, e que non está usando, si ben é certo que facemos fronte ao mantemento, tamén é certo que a maior parte do uso estámoslo facendo nós, cos mercadillos, cas festas, con un montón de cousas que estamos utilizando ese trozo. En realidad, é un pouco incongruente que desde o Petril para fora sea de Portos. De feito, cando se delimitou esa zona, deberíase facer delimitala totalmente, o sea, non solamente poñer un pretil e decir de aquí para aquí es mío e isto sigue sendo mío, está fuera e vamos a dar outro uso. Está claro que a zona portuaria está ben delimitada e esa zona de Portos queda totalmente fora da afectación das actividades pesqueiras, o sea, que non vai influir para nada nas actividades pesqueiras e, polo contrario, para o Concello de Muros, para o noso Concello, sería moi beneficioso que esa zona pudéramos dispoñer dela sin necesidade de andar tramitando a parte de permisos, pagando tasas, polo menos desde que nós estamos aquí, moi elevadas. E, bueno, despois co resto que di o Partido Popular de pedir outro tipo de sitios, pois seguramente tamén será importante, pero como sabemos que as entidades máis altas non son moi partidarias e Portos de Galicia non foi, sabemos todos pola prensa e pola documentación existente que está rulando por aí, que nunca foi partidario de andar cedendo terreo, e máis, quería controlalo dunha maneira un pouco fora de, vamos a decir así, un pouco que non lle correspondía, que si lle correspondía porque era o seu terreo, pero que ese dominio que quería facer desos terreos, por exemplo, tanto aquí como en Ribeira e en outras zonas donde se utiliza o terreo de Portos para poñer mercadillos e tal, e terrazas, hubo grandes problemas. Entón, ao final, creemos que temos que ir pouco a pouco e conseguir
que non sea a nosa ambición escutar un non de portos, e como xa dixo a señora alcaldesa, isto xa estuvo falado con eles e foi unha proposta deles, precisamente este trozo, pois a nós parecenos moi ben empezar por este trozo, porque supoñemos que van a manter a súa palabra e que vai a ser un sí, esperemos que sí, e tamén esperemos que esa desafectación sea a coste cero, que non se lle pase pola cabeza, porque o mellor pode se pasar. É dicir, nós temos dereito a cobrar o terreo. Esperemos que non, pero bueno, todo indica a que vai ir ben e que isto vai salir adiante. Co cal, para nós é unha cousa moi importante, polo que acabamos de dicir, polo que todos sabemos, polo que todos vemos, un sitio que necesitamos ocupalo e que Muros necesita poder ocupalo da forma que está ocupando ahora mismo. Ben, rematou? Señor Lagualber. Gracias. Unha pregunta previa, un sí ou un non. O que vexo neste plano, o que hai que desafectar é a zona malva, non? O que se solicita. Vexo a zona amarilla. Esa zona portuaria. É zona portuaria. Sí, eso sí que ten totalmente uso portuario. A ver que anda mal da vista. Sí, ven sendo o Martillo, a parte máis próxima aos Pantaláns. Vexo, leo 388, 404. Supón o que hai que apartar chamémoslle a zona portuaria, serían esos casi 4 metros. Sí, bien, vale. A segunda pregunta, xa o vexo, non? Esta é a zona da entrada, o que nós chamamos o contramuelle, esta é a zona amarilla, que non está con esas raíñas, a zona... Tiño sin cor, pero sí, esta parte. Que está vallada para o varadero, etcétera. Bueno, pues vamos a ello. Si vamos a ello, xa ben tuvo ocurrencia, o momento de poñerse a contar cantos coches caben na zona, precisamente en toda a zona, ahora mismo son 248 coches. 248 coches, que non é ninguna barbaridade, pero todos eles moi necesarios. Si a isto, non sei de onde a legislación saldría, hasta ahora mismo está permitindo puertos que se poda aparcar aí, lle sacamos todo isto, vamos a sacar un espacio para alrededor de 100 e poucos coches que non van caber nun sitio. Ese é o problema. Unha parte dos problemas. Con todo, supoño que hasta ahora, a pedir a desafectación, se está aceptando que o Concello non ten competencias nin unha zona, nin en outra, que eran competencias de Portos de Galicia, que siguen sendo competencia hasta ahora mismo de Portos de Galicia. Non. Me refiero, se se pide desafectación, supón no seu momento, cando sea, que podrá o Concello dicir, vamos a norma europea de delimitar canto espacio ten que ocupar un vehículo, o pinto, en vez de pintarlo, pintouse fai 18 ou 19 meses, non se volveu a pintar, ou se habilitan zonas para persoas que teñan algún tipo de discapacidade, para os vehículos, ou zonas para motos, se dera o caso, etcétera. É dicir, que hasta ahora non se tiña competencia, hasta que ahora mismo Portos, no seu momento acorde, non se tiña competencia en esa zona, nin na zona de aquí, de detrás do Varadoiro. Xa sei. Non rematei. Non rematei. Ben, empezo na parte, digamos, na parte cuántica. Agradezcolle moitísimo que este tema veña novamente a pleno. E agradezcolle porque ao final, a verdad que igual os aburro con tantas mocións, con tantas propostas, con tantos rogos e con tantas preguntas. Pero, si vamos ao que temos que ir a facer memoria, eu, de momento, ando ben de memoria, quero recordarlle, señores corporativos, que este mismo asunto, igual en outros términos, non lle chamo desafectar, chamolle de outra maneira, se tratou no pleno de 25 de xaneiro de 2024. Unha moción que eu presentei no seu momento pedindo que,
que se puxera, que se lle pedira a portos de Galicia, mismo sitio, misma zona, con máis detalles ou con menos detalles. Dese pleno, pois se votou en contra. O Partido Popular xa estuvo, ustedes, que a súa maioría votaron en contra. Lle podo recordar un pouco, non son... A señora González explica que non ve necesaria delegación de competencias en materia de estacionamento, xa que creen que sexa adecuado. Consideran que o espacio destinado ao estacionamento de vehículos debe ser utilizado exclusivamente para ese fin, sin interferencias de outras institucións. Bueno, o que pon acta. A señora alcaldesa argumenta que non se apoia na delegación de competencias porque consideran que o porto ten un uso principalmente portuario que debe respetarse, asegurando, etc. Vale. Ustedes, no seu momento, pois argumentan así, ojalá dentro de un ano, se chegamos alá, pois, en moitísimas cousas, volvan a reargumentar. O problema son outros. Que por parte do Concello se estuveron impoñendo sancións por aparcar en a determinada zona que é a entrada do contramuelle. E non podían facelo. E se lle dixo algún recurso de reposición. Que, por suposto, non contestaron en absoluto o recurso de reposición. E o tema, pois, é moi sencillo. Se eu non podía porque non teño delegación, pois non podo actuar desta maneira. Chamémoslle un silogismo en Bárbara, que é o máis sencillo de todo. Supoño que algo sabrán de silogismos en Bárbara, Celare, en Daríe, Ferio, Cesare, Camestres, Vestino, Baroco e outros moitos máis, que forman parte do pensamento de Aristóteles, do razonamento deductivo, que se chama. Entón, vai haber un pequeno problema, que pode haber xente que lle reclame ao Concello, me meteste unha multa e non tiñas dereito a meter unha multa porque non tiñas a concesión ou como se lle chama ahora, para poder impoñer ningún tipo de sanción. E, nesta primeira volta, pois nada máis. Dispós, falaremos de outras cousas. Gracias, alcaldesa. Ben, vale, pois vamos ir un a un. Non se descarta a opción de pedir a desafectación nin da baixada ao Porto de Esteiro, nin do peirao o peirao que hai ali ao lado da Ponte dos Muiños, que a verdade é que non ten moita, eu tamén creo que non ten moita lógica que esa zona pertence a Porto, si ben ten actividade portuaria relativa, porque hai barcos que atracan, pero son botiños, non son barcos pesqueiros, nin hai unha actividade portuaria como tal, pero por agora comezamos pedindo a desafectación da zona do paseo. Pero non se descarta para nada a desafectación da outra. Agora vamos con esta, logo poderase seguir con outras, polo que me comentan en outros concellos, Portos está resolvendo bastante rápido. Esperemos que teñan tamén dilixencia agora para resolver esta petición. Señor Lago Álvarez, con vostede vaime costar un pouquiño máis contestarlle, porque fai vostede unha referencia aos coches, que unha parte dese aparcamento pase a ser en todos os termos do Concello, non quer dicir que se vai a pechar a outra parte. Portos non dixo para nada que se fose a pechar a parte que queda máis próxima a parte que está pintada en amarillo nos mapas, a que queda máis próxima aos pantaláns e demais. A nos Portos en ningún momento nos traslada que se vaya a proceder ao peche desa zona, nin moito menos. Si ben a día de hoxe o uso portuario, sobre todo polas mañáns, xa ten preferencia nesta zona e hai espacios reservados única e exclusivamente para uso portuario en esta zona. Polo tanto, nos non vemos que haxa risco de que deixe de utilizarse a zona máis próxima ao muelle, pero sí que é certo que hai unha ocupación bastante habitual para distintos usos por parte do Concello
de unha parte importante do recheo, que non ten tanta vinculación portuaria, por iso se pide a desafectación. Que non é o mismo desafectar que pedir a delegación de competencias en materia de estacionamento. Nós agora estamos dicindo, dádenos eso, para que nós o xestionemos e que sexa novo a todas as luces, e vostede o que quería era que nós pasásemos o traballo de multar, pero que ademais tivésemos que pagar pola ocupación de portos, porque se esa zona non é nosa, imos a ter que pedir permiso para todos os eventos que se quieran facer e ademais xestionar o tráfico nesa zona que non é doado. Si é nosa, pois temos que asumir tamén a xestión do tráfico, evidentemente. Hai que aceptar si pedimos a cesión, a desafectación, hai que pedila en todos os termos, co bo e co malo. Non só vamos a deixar de pagar, vamos a deixar de asumir o custo que nos supón a ocupación, vamos a pasar a arranxar o que é noso, vamos a pasar a manter o que é noso e vamos a pasar a xestionar o que é noso. Con respecto ao contramuelle, o Concello paga a ocupación do contramuelle cando é dos mercadillos. Por iso pode multar no contramuelle, porque os martes e os mércores o Concello paga a ocupación do contramuelle para o mercadiño, que de feito é nos únicos días nos que se multa por estacionar ali. En canto dos siloxismos, eu direille que eu son de ciencias, e sí que é certo que me perdo no tipo de siloxismos que non me ouve vostede. A mí, se me falan de formulación, sí, pero de siloxismos, perdome, nunca fun boa en filosofía. Segundo turno de intervencións, Partido Popular. Nada, eu creo que os trámites de desafectación, que non é exactamente o que vostede dixo, nin tampouco pasaríamos a ser donos dese espacio. Son bastante longos, aínda que se actúe con dilixencia, e entendo que saber si hai disposición para incluir neste acordo a baixada ao Porto de Esteiro, pois deberíase de intentar. Non parece que sea unha cousa que Porto se vai a poñer, pero, corresponde a vostede facer esa xestión e ter en conta a nosa suxestión. Nada máis, moitas gracias. Partido Socialista. Nós, desde o Partido Socialista, queremos deixar claro o que quer dicir desafectación, porque parece ser que nadie está entendendo o que quer dicir desafectación. Quer dicir un traspaso de uso e competencias regulado por un pliego de condicións. Así de claro, non é vouche chamar por teléfono e vouche dicir mire, Concello de Muros, a partir de agora ese terreo é seu. Non vai ser nunca noso. Nin nós estamos pedindo, señora Inés, despois la echan, nin nós estamos pedindo que nos cedan a propiedade do terreo, porque non pode ser. É un ben demanial e iso non se pode ceder. Vale. Entón, vamos a ser claritos. O que estamos pedindo é o uso e as competencias de un determinado trozo de terreo que é de Portos e que vai seguir sendo de Portos de Galicia. Vale, nós non queremos esa propiedade para nada. Bien, os competentes, unha vez se faga ese pliego de condicións donde veñan as competencias da cesión, supoñemos, é o que estamos pedindo, que vamos aos nosos competentes. Vale, e iso non se pideu en ningún pleno aquí, non se pideu eso. Se pediron outras cousas, pero non se pideu eso. Non se pideu eso seguramente porque non sabían pedir eso. Pediron o que puderon pedir. E aparte deso, volvo a decir que para o Concello é moi importante esa cesión e, dende logo, vamos a presumir e ser, sin ninguna dúbida, de que unha vez se ceda ese trozo de terreo, se desafecte ese terreo de Portos de dominio público, o Concello, este quen este no Concello, vai a utilizalo e de forma correcta e con sentido. Non vai a decir, ora vamos pechar, ora vamos... Que, de feito, eso seguramente no pliego de condicións xa vai vir ben marcadito para que o Concello teña... buscamos a Xunta de Galicia, para que teña canta menos liberdade mellor.
Y con respecto a que viene el lobo y que vamos a asustarnos todos, que nos van a reclamar las multas, nos van a reclamar un montón de multas, nos van a arruinar. É que eu quero que a xente sea consciente de que eso é imposible, porque todas as multas que se puderon poñer no peirao ese, no trozo de terreo de Porto que se vai a desafectar, teñen un plazo de caducidade e outro de prescripción. Se se presentou un recurso de reposición, xa está fora de todos os plazos, o sea, non se pode reclamar cando queira, o sea, voy al cajón, encuentro unha multa e agora voy a presentar un recurso. No, señor, usted tiene un plazo para presentarlo, si no, non puede, pero claro, que no di, non o sabe, entonces cree que calquera que chega con unha multa o vai a pedir en agosto le vai pedir al Concello, non puede, en agosto, esa multa ya le pasó el plazo de reclamar, o caducó, o prescribió, o ya no puede reclamar. O sea que por eso no tengamos miedo. Creo que a todos os veciños e veciñas de Muros nos vai a vir moi ben esta desafectación que desde o grupo de goberno do BNG e do PSOE estamos solicitándolle a Portos. Permitou? Señor Raúl Álvarez. Gracias, presidenta. Non lle vou contestar a señora González que non me dá igual. Non procede. Nin por activa, nin pasiva, nin pericrásica, procede. Si lle vou contestar a usted, hai cousas que se me poden contar e outras cousas que non se poden contar. E me acaba de contar ahora mismo a mí, a toda a corporación, algo que non procede. Non procede. Usted con a súa libertad por encima de todo. Mire, unha carta, un escrito Portos de Galicia que me contesta a un algo que eu lle planteei no seu momento. Bueno, 6 páxinas para decirme que teño dereito a dirixirme a Portos de Galicia. Bien, estupendo. E na resolución, lo leo, é rápido, estimar a petición de solicitud de acceso a remitir a seguinte información ao solicitante. Que non consta ningún convenio de colaboración para a conservación e mantenimento de zonas portuarias firmadas entre o Concello de Muros e Portos de Galicia. Si ben o Concello, históricamente, realiza as labores de xardinería e mantenimento menor dos espazos verdes sitos fronte á fachada marítima, non así dos espazos verdes sitos na zona de Porto Deportivo. Ben, outra, que no ano 2023, desde a zona centro, enviouse ao Concello escrito solicitando os datos das redes de servicios co fin de elaborar un convenio global de conservación e mantenimento, pero en Concello non respondeu ao mesmo nin enviado os datos. Doutra banda, no que respecta ao mercadillo, tiñan autorización temporal para a celebración do mesmo. Como a autorización está actualmente extinguida, enviouse o requerimento para que regularice a ocupación. Pero a día de hoxe non responderon ao mesmo. Con todo, dado que continúan celebrando o mercadillo semanal, este factura o guardamuelles por prestación de servicios. Que quer dicir que acaba usted de contar algo que non. Bueno, fanse as cousas como se fan. Cando ustedes conceden, vexen nos decretos, cando ustedes conceden unha licencia para o mercadillo, non din onde. Nin a un lado, nin a outro, nin aquí, nin alá, nin acolá. Vale, pode ser unha práctica habitual que non a teño tampouco por que reprochar ampliamente. Con todo o que sea, a min isto, desta maneira, non me agrada. En consecuencia, para reservarme o meu dereito a poder presentar algún tipo de reclamación, véxome obrigado a votar en contra da proposta que se está facendo. Necesito, non podo nin absterme, nin votar a favor, porque teño que calar, e como non quero calar con isto, necesito, me é obrigado votar en contra. Ben, señor Lago Álvarez, voulle pedir que se nos pode dar unha copia dese escrito, pois no ano 2023
eu acudín a reunirme ca directora territorial de Portos de Galicia, a Coruña. Ademais, acudín acompañada por un dos funcionarios deste Concello, no que precisamente lle pedimos que se nos enviase un borrador do convenio que propoñían, pois por diferentes motivos que tiñan que ver todos eles ca zona portuaria, entre eles as instalacións de saneamento de Esteiro, peticións que nos trasladaba a veciñanza sobre os pantaláns no Porto de Muros, a posibilidade xa de establecer distintos convenios para a ocupación portuaria. Ese convenio nunca chegou ao Concello. Non hai, polo menos que eu teña coñecemento, e reviso o rexistro a diario, eu non teño constancia de que chegasen eses requerimentos, nin o do mercadillo, nin a petición das instalacións, nin a proposta de un novo convenio. Entón, se vostede de verdad quere colaborar con este Concello, eu voulle pedir que nos dé copia dese escrito para remitirnos nós a Portos de Galicia, dado que hai un veciño que, como ben di Portos de Galicia, ten todo o dereito do mundo a preguntar, que pregunta por certas cousas que teñen que ver con este Concello, da que o Concello non foi informado. Entón, eu non me vou meter en si vota a favor ou en contra, pois, creo, creo que a votación a favor deste punto a vostede non lle complica poder protestar por outras cousas, porque aquí o que se vai a votar é a desafectación ou non dese punto, e se vostede quere reclamar polo aparcamento pode seguir reclamando porque non aparece na proposta. Pero eu si lle vou a pedir que, por favor, pido por favor que nos faga chegar ese escrito para que o Concello tamén se poida defender. E sin máis, como xa demos os segundos turnos, vamos a pasar a votar. Votos a... Perdón. Non podo contestarlle porque igual me expulsa. Teño que chamalo 3 veces a orden, hombre. Ben, pasamos a votar. Votos a favor da proposta. Abstencións. Votos en contra. Pois queda aprobada a proposta. Ben. Cuarto punto, moción de condea ante a agresión homófoba sufrida por un veciño en Muros en defensa dos dereitos das persoas LGBT. Señora Martínez Romaní. Moitas grazas, alcaldesa. Paso a ler a proposta da moción. Nos últimos días fixose pública a agresión homófoba sufrida por un veciño de Muros en Santiago de Compostela. Uns feitos intolerables que supoñen un ataque directo á dignidade, á liberdade e aos dereitos fundamentais das persoas LGBT. Segundo trascendeu, a vítima foi obxecto de insultos e ameazas de carácter homófobo, chegando incluso a sufrir unha agresión física. Estes comportamentos non poden ser normalizados nin minimizados baixo ningún concepto, xa que representan manifestacións de odio incompatibles cos valores democráticos, coa convivencia e co respeto á diversidade que deben rexer a nosa sociedade. As administracións públicas teñen a responsabilidade de posicionarse de maneira clara fronte a calquera forma de discriminación, promovendo espazos seguros, libres e igualitarios para todas as persoas, independentemente da súa orientación sexual ou identidade de xénero. Do mesmo xeito, compre recoñecer a valentía da vítima ao denunciar públicamente os feitos sufridos, contribuindo así á visibilización dunha realidade que segue afectando a moitas persoas. Por todo o anteriormente exposto, proponse ao Pleno do Concello de Muros a adopción dos seguintes acordos. Expresar a máis firme condena do Concello de Muros ante a agresión homófoba sufrida por un veciño do noso municipio en Santiago de Compostela. 2. Trasladar toda a solidariedade, apoio e afecto institucional á vítima e ao seu entorno. E 3. Reafirmar o compromiso do Concello de Muros coa defensa dos dereitos das persoas LGBT e coa tolerancia cero ante calquera manifestación de odio, discriminación ou violencia por razón de orientación sexual ou identidade de xénero. Eu quero agradecer a todos os partidos políticos que nesta comisión informativa votaron a favor desta moción, xa que evidentemente non é un tema no que nos podamos poñer de costas.
Por desgracia, desde que se presentou este escrito, ocorreu outra agresión en Pontevedra, neste caso dunha muller lesbiana, a gritos de... Se a deste rapaz foi a gritos de maricón de merda, o dela foi bollera de merda. Entón, evidentemente, o que che gritan cando che está agredindo sí que é importante. A ver, o sea, estaría incluso ben recalcar ese caso, pero eu creo que xa co punto 3 de reafirmar o compromiso do Concello ca defensa dos dereitos das persoas LGBT xa estaría incluída esta agresión. De todas as maneiras, eu deixo no aire se os partidos políticos aquí representados queren incluir a especificación desta agresión que sucedeu. Non quero engañarvos, creo que esta semana, ou polo menos trascendeu esta semana. Non habería tampouco ningún tipo de problema en condenar todas estas manifestacións de odio a portas do mes do orgullo, o mes da suposta liberdade, no cal as empresas menos tolerantes con todas nós dedícanse a poñer o seu logo cas cores da bandeira, todo o mundo expresa a solidariedade con nós e que cada quen é libre de estar con quen queira ou de sentirse como se sinta, pero, por desgracia, a realidade é que cada vez que saímos da porta da casa ou incluso dentro das nosas casas estamos agredidas, tanto verbal como físicamente. A desgracia é que temos que chegar a sufrir agresión física para que isto trascenda e que as persoas que viven noutras realidades se den conta do complicado que resulta vivir nunha sociedade que che oprime, basicamente. Nada máis. Partido Popular. Bueno, pues nada, nos reiterámonos na condena a calquera agresión por razóns homófobas ou por razóns de orientación sexual ou identidade de xénero, como fixemos sempre, e seguimos reiterando, entendemos que os acordos son o suficientemente amplios como para acoller calquera agresión deste tipo que se sufra calquera persoa, sea ou non veciña deste concello, e nada máis, non temos máis que decir. Eu xa o comentei na comisión informativa que casi a estas alturas isto casi se pode calificar como unha forma de terrorismo porque é frecuente, injustificado e totalmente condenable. Rematou? Sí, gracias. Partido Socialista. Sí, non solamente manifestar a nosa condena sobre calquer tipo de agresión. Señor Lago Álvarez. Pouco máis que abundar en todo o que se está dicindo e no escrito, expresar a condena máis absoluta, firme, sin matices, ante calquer tipo de agresión homófoba ou de calquer outro tipo, sufrida por un veciño do municipio e outros veciños. Para as miñas contas, houbera feito un escrito máis completo, máis duro, falando de non solamente agresións de veciños, sino agresións de por todas partes, en moitísimos remisos. Reafirmar o compromiso da defensa dos dereitos das persoas LGTB e a aplicación dunha política de tolerancia cero frente ao odio, exclusión e violencia. Pouco máis que dicir. Se desto, desgraciadamente, xa hai escritas auténticas enciclopedias e ojalá deixaran de escribirlo. Enciclopedias porque desaparecera todo tipo de homofobia en todo o mundo. Señora Martínez Romaní, segundo turno de intervención. Sí, a ver, evidentemente nós poñémonos no caso deste veciño porque, por desgracia, cando é teu doe máis que cando é do resto, pero todas as agresións neste sentido son condenables e intolerables. Eu por iso quería nombrar a da rapaza en Pontevedra porque en 15 días foi negro, o sea, foron estas dúas agresións, ademais unha agresión machista a unha creadora de contido que estivo recentemente aquí neste concello, todas parten da mesma base que é o patriarcado, a opresión que xera en nós
que todo o que se sala da norma é vulnerable e parece ser que é un tiro blanco. Entón, non podemos estar contentas ca sociedade ca que vivimos ahora mismo cando siga habendo agresións, siga habendo xente que ten que sufrir diariamente este tipo de actitudes. Evidentemente a utopía, perdonade que lle chame utopía, que isto non exista, porque, por desgracia, o repunte en violencia cara as persoas LGBT e cara as mulleres, por extensión tamén, é enorme. Estáse vendo a impunidade coa que actitudes que quedaban, que antes parecía como que daban vergonza no sentido de menospreciar a unha persoa cando estás de festa, agora parece que se volven a normalizar e que parece que son válidas. Este cambio de rexistro non acabo de entender e non entendo como a sociedade o está tolerando, e cando serían os que acompañan a estas persoas os que primeiro deberían de sinalar esta actitude. Así que nada, pido dende aquí humildemente a que calquera persoa que coñeza a un opresor neste sentido, porque por desgracia a maioría son homes, o sinale e lle indique que as condutas que está tendo son intolerables, porque o silencio é cómplice e as persoas sufrimos. Non somos conscientes de como pode afectar as membros do colectivo todo ese tipo de actitudes. Nada máis. Partido Popular. Pues nada máis, o que vimos comentando, que ojalá isto non fora necesario e que hai que combatilo desde o noso espacio individual cada un e desde o colectivo tamén. Partido Socialista. Nos reiteramos o mismo, violencia cero. Señor Lago Álvarez. Nada máis, aportar. Ben, pois entón, señora Romaní, quer pechar con algunha intervención? Nada, reiterar que o que che gritan cando che agrede é importante, que ante esas actitudes, por favor, non dá a cara, nin dá a espalda, condear ainda que sexa a persoa máis próxima. Pois pasamos a votar. Votos a favor da proposta. Pois queda aprobada por unanimidade. Ben, pasamos agora ao quinto punto, proposta de solicitude de axuda económica a Deputación da Coruña para a rehabilitación parcial e iluminación arquitectónica do Pozo do Cachón. Señora González? Sí, moi gracias, señora alcaldesa. Bueno, como xo dixemos aquí en máis dunha ocasión, desde o Concello de Muros acordamos dirixirnos á Diputación da Coruña, falar co presidente da Diputación e comentarlle a nosa preocupación de como estaba, cal era o estado do Pozo do Cachón, que para nós é un monumento moi importante no Concello de Muros, e cando fixemos unha visita e unha inspección ao pozo, encontrámonos con que había uns graves defectos que non podían seguir moito tempo desa maneira, que ao parecer foi por falta de un mantenimento adecuado, o sea, seguramente o mantemento que se lle dispensou a ese edificio non foi o suficiente, e entón encontramos que o primer problema que nos encontramos foi que a pedra do pozo que se desfacía solamente con pasarlle unha man por encima. Entón falamos cun especialista en esa materia e díxonos que era moi urxente facer un tratamento desa pedra, pero que había máis problemas que non eran cuestión del, pero que había problemas máis importantes, de forma de que tamén contratamos un técnico para ver para que nos fixera unha valoración aproximada. Cando nos contou cal era o estado do Pozo do Cachón, en certo modo todos collemos un pouco de susto, vámoslo dicir así, porque non tiñas garantías suficientes para ter aberto ao público ese edificio. E aí acordamos pechar o edificio e poñer en coñecemento debido a que desde o Concello non temos capacidade para acometer esa obra, pois falamos co presidente da Diputación, que nos fixo unha visita, como ben saben, polos medios,
e ven a ver o Pozo Cachón e prometeunos que se iba a preocupar de que nos chegara ao Concello de Muros que lle propuxéramos un arranxo ambicioso para que podéramos contar con que no paso de un certo tempo non tuvera que volver a facerse unha obra tan urxente como esta, porque aparte do problema da pedra, o técnico que ven e nos acompañou os que fomos ali co presidente explicounos que os problemas que había no teito, en algún sitio non facía falta ser moi docto na materia para velo, porque se veía o cielo, entraba agua a chorro por aí, e parece ser que levaba bastante tempo filtrando con esas filtracións de agua, e empezou a empodrecer tanto a madeira como os anclaxes que estaban tocando as paredes. Co cal, aí está o proxecto, eu non sei de obras, e aí está o proxecto. Creemos que é un proxecto que moi necesario para executar en ese Pozo do Cachón. O presidente díxonos que contáramos co apoio da Diputación da Coruña, porque, como sabedes tamén, o dixen na comisión informativa, o Pozo do Cachón é un pozo recibimos o Concello de Muros unhas subvencións para que ese pozo este aberto e se teña utilidade de forma turística. Entonces non podíamos consentir que ese pozo se pechara, perder as subvencións para poder seguir explotando de forma turística e que todo o mundo pudera disfrutar dese gran edificio. E co cal, pois, tamén aproveitamos e creemos que é ese referente agora no noso Concello, había que iluminalo para velo desde todos os puntos posibles. E, vedes que o proxecto é moi ambicioso, é un proxecto con unha cuantía bastante elevada, entonces traémolo para aprobación no pleno da corporación e logo presentarlo ao presidente, que xa levou un seguimento con nós, man a man, sabendo en que iba a consistir ese proxecto e como íbamos a facer que ese Pozo do Cachón se vira outra vez no seu esplendor. Rematou? Partido Popular? Non vai a facer referencia á proposta da alcaldía? O que solicita, o que se vai a traer a aprobación? Sí. Explicou, pero non fixo referencia á proposta que se trae a aprobación. A aprobación, sí. Non o tes? Non temos. A última. Outra vez. Traemos para aprobar o proxecto denominado Rehabilitación Parcial e Iluminación Arquitectónica do Pozo de Cachón, redactado polo arquitecto don Manuel Tal. E, segundo, solicitar unha subvención económica por importe, que xo estuve dicindo, pero non dixen o número, que supón unha axuda do 80% do orzamento total da actuación, co fin de poder iniciar os trámites necesarios para incoar o expediente. Asumir o compromiso de consignar os vindeiros orzamentos municipais o importe necesario para financiar a achega municipal e designar a alcaldesa María Lago como representante do Concello para xestión desa solicitude e tramitación do expediente. Partido Popular. Moi ben, moitas gracias. Bueno, o Cachón leva xa cerrado bastante tempo, é necesario facerlle unha rehabilitación, non sei se parcial, integral ou de que tipo, que eu tampouco son técnico. Bueno, esperemos que a Diputación este pola labor de atender esta solicitude, que non sea igual que a solicitude do Parque de Esteiro Louro, que se fixo fai un ano e aínda non supemos nada dela. Entendo que isto será unha solicitude de unha subvención nominativa, pero o que máis me preocupa de todo isto é asumir o compromiso de consignar nos vindeiros orzamentos municipais, porque os orzamentos levamos pleno tras pleno preguntando e
E, bueno, de momento ni están ni se les esperan. Entonces, se a Diputación responde, pois esperemos que o Concello teña feito a súa parte de ter consignada esa aportación de 85.000 euros que se supón que vai a ter que facer sobre este importe. Nada máis, gracias. Ben, pola nosa parte, nada, dicir que a actuación no Pozo do Cachón é extremadamente necesaria. Como ben dixo a señora González, non fai falta ser un técnico profesional para ver que ten falta, e ver que faltan as madeiras do balcón, por exemplo, sin ser técnico é algo que salta a vista, ou que os cumios están separados. Eu non sei de inclinacións nin demais, pero sei que miro para arriba e vexo o ceo, e que por aí ten que entrar agua así ou sí. E non son técnica, pero claro, polos furados pasa agua cando chove, é o que ten. Cremos que a zona do Pozo do Cachón é unha zona moi importante para todo o Concello de Muros, en especial para a parroquia de Serres, porque ademais é unha zona moi utilizada por toda a veciñanza, e estánse levando a cabo actuacións en todo o entorno que, bueno, despois de que se construíse no ano 94, a verdade é que, bueno, o mantemento non foi o que precisaría, si ben é certo que despois de 32 anos xa tamén lle ia tocando. A falta de mantemento foi evidente, pero o tempo en riba do mar é máis que suficiente para ir comendo o edificio, e sobre todo o problema da pedra. Claro, pedra en riba do mar, todos sabemos o que fai o salitre nas casas de pedra, e o Pozo do Cachón non ia ser unha excepción. Pola nosa parte, imos apoiar a proposta que se trae en conxunto, evidentemente, porque creemos que é algo totalmente necesario. Señor Lago Álvarez. Aí me toca a mí. Bueno, de forma sencilla, parece que as cousas de Palacio van despacio. E as cousas de Palacio non son precisamente as cousas relacionadas ca Iglesia, tamén con esta Santa Casa. Si facemos memoria de cando foi isto, nos di, publicado o día 7 de xullo, pero nos di, Formoso interesouse pola situación do edificio pasado xoves 26 de xuño. Si nos poñemos a sumar, agradezco que o presidente hubiera habido Muros, e agradezco que mostrase a súa intención, o seu interés en dar solución a este problema que ten esta gran instalación municipal. Ora, 11 meses, son meses. E xa, dicir que se pudo haber encargado o proxecto moitísimo antes. E xa que o proxecto efectivamente son 517 páxinas, e xa que non tiña o problema de ter que redactar o proxecto pasándose por encima dos cerros de Cafarnaún, do reglamento do uso do galego, pasándose por encima de todo eso, de redactalo en galego, pois xa puderan haber feito, ou por unha parte encargalo antes, e por outra parte redactar o proxecto en galego, do que xa temos falado aquí máis dunha vez. E me poden contestar, afortunadamente me poden contestar dicíndome: non importa que o gato sea blanco ou sea negro, o importante é que cace ratóns. O importante non é que o proxecto este en galego ou este en español. O importante é que se faga, se consiga o capital e se faga. Vale, pois se me pode contestar así, pero hai cousiñas que hai que alentalas. Hai que poñelas no sitio, non é solamente queremos galego 4 días, queremos galego todo o ano do Señor, en todas partes, e o Concello ten a obrigación de poñer o regulamento que se cumpra. Pero ben, con respecto ao proxecto, 514 páxinas, pero é que non podían ser menos, porque está feito de maneira exquisita. Podía decir que solamente lle falta calcular
as puntas, ou a intensidade do golpe do martillo encima das puntas. Está feito de maneira exquisita, con todo o detalle, sin duda ninguna, sin duda ninguna. Bien, podolle mencionar desmontaje da cubierta de panel de non sei que, tanto, desmontaje del tablero de madera, tanto, desmontaje de goterón de cobre, tanto, 599 euros, detalle por detalle, sin duda ninguna, detalle por detalle, sin duda ninguna. E dentro dos detalles, como o servidor traballo non ten, pois dalle con tempo abondo de andar con todas estas cousas. Dentro dos detalles, cando fala o proxecto de levar os refugallos de obra a sitio determinado, según a normativa, aquí, alá e colá, no espacio de 10 kilómetros. Onde estará? Eu me temo, aproveito a ocasión para decirlo, que non sea precisamente nas aceras do Parque Empresarial de Muros, como sucedeu da vez anterior, do que din conta aquí. Pola miña parte, insisto, proxecto maravilloso, agradecimento ao presidente da Diputación e un pouquiño de disgusto por levar as cousas con tanta lentitude. Hai que apretar a marcha mentre se pode. Eu xa, cos anos que teño, xa non me dá, vamos a ver, de marcha de correr non me dá, pero vamos, con outro tipo, pois sí. E non facer bo aquelo do capítulo 18 do Quijote, que é recordado de forma moi mala e moi extraña. Gracias, alcaldesa. Señora González. Vamos a ver. Do Quijote. Eu creo que estamos falando unha cousa seria e moi importante para Muros. Vamos a deixarnos de facer teatritos, porque isto non é un teatrito. É unha inversión moi importante para o noso proxecto, con un proxecto que non se fai en 2 días, que costou traballo facelo, e que, bueno, que costou traballo facelo, e que eu, non sei, opina o de Muros Centrado que é maravilloso, sin ter coñecemento ningún, de ninguna maneira, que sabe se estaban feitos, se non estaban feitos, sabe, de proxectos. Non ten idea. Pero bueno, pero lo que tiene que hacer es un teatro, e está o facendo. E esperemos que non se lle ocurra agora darlle outra volta, como lle dou fai 5 minutos, e votar en contra deste proxecto, de pedir a subvención a Diputación. Esperemos que non, pero bueno, menos mal que o seu voto non é vinculante, entonces non nos entorpece, déixanos seguir traballando, porque se fora de outra maneira, isto íbamos a camiñar dunha forma un pouco máis difícil, pero gracias a Dios podemos seguir traballando. Con respecto ao comentario do Partido Popular, non entendo eu esa dúda de que esperemos que cumpla a Diputación, se sabemos que quen cumple precisamente co Concello de Muros é a Diputación da Coruña. Se cumplira unha cuarta parte a Xunta de Galicia, como cumple a Diputación da Coruña, este pueblo era outro. O que pasa que a Xunta de Galicia ten as miras para outro lado, e incluso cando gobernou vostede, cando gobernaron o Partido Popular, ni caso, señores, ni caso. Entonces, que as achegas da Diputación da Coruña están para ver, e esta vai ser outra máis. E se vostede se preocupa que nos botaban cara ahora mismo, que pasou cos parques de Esteiro e de Louro, pois vamos a dicir que no próximo pleno van ao pleno da Diputación, que é o último paso. É mañá. Como? É mañá, sí. Pois vai a ese pleno. Sí, señora Monteagudo, infórmese. Xa sei que non lle gusta. Sabemos que non lle gusta. Sabemos que non lle gusta, que esas consecucións que estamos facendo para o Concello de Muros, que vostede non foi capaz de facer, vale? O Partido Popular non fostedes capaces, teniendo un goberno amigo, en teoría, na Xunta. Entón, agora, claro, se ponen nerviosos e dicen, esperemos que cumpla a Diputación de La Coruña. Ya me gustaría a mí que cumpliera la Xunta de Galicia como está cumpliendo la Diputación de La Coruña, preocupándose polo Concello de Muros, como se leva preocupando de sempre, vale? Non agora mismo, de sempre, e agora tamén. Entonces, nós esperábamos que este fora un motivo de alegría para todos os concelleiros, que fora un motivo de decir, vamos a apoiar todos e sacalo adiante canto antes, conseguir unha maioría unánime,
e bueno, e se non, pois, non entendemos os motivos que si tardamos, que si non tardamos, que si ven en galego, que si ven en non sei que si... Nos vais a facer unha obra, unha gran obra en ese Pozo do Cachón, que ese Pozo do Cachón merece esa obra, o cal podíamos estar todos ben contentos de conseguir que a Diputación da Coruña mirara outra vez para nós e dixera: ese edificio hai que mantelo e hai que mantelo de forma o máis dignamente posible. O sea, que non entendo eu esa dúbida, a ver se é verdad. Como que a ver se é verdad? De onde lle viñan os ingresos ao Concello de Muros cando gobernaba usted? O se olvidou? Porque o señor de Muros Central dice que tiene memoria e ele sabe tamén de sobre onde veñen porque se sabe facer números, saberá facer eses tamén. Saberá dicir presupuesto, ingresos, gastos, de onde veñen os ingresos? Hai que sumarlos, nada máis. Simplemente. Bueno, eso, que esperamos que isto siga adiante canto antes e que podamos ver ese Pozo do Cachón como se ve. Rematou? Partido Popular? Señora González, o voto de cada un dos concelleiros é vinculante. Pode non ser decisivo, pero vinculante é. Pero non nos interesa. Vinculante é. Si me equivoqué, é verdad. Sí. Señora González, por favor. Nada, nos o que estamos comentando nos parece moi ben todo o que dixo. O que non dixo nada foi de cando van a sacar os orzamentos, pero bueno, non perdemos la fe, vamos a seguir esperando por eles. Nada máis, imos a apoiar a proposta, por suposto, porque pedir sempre está ben e sobre todo para unha necesidade como esta, pero bueno, somos gente optimista e con fe, ya lo sabe, señora González, de sempre. De sempre. Bueno. Nada máis, moitas gracias. Bueno, nada, nos reiterarnos na necesidade que ten a obra, na importancia do proxecto e a busca de financiamento. Nada máis. Señor Lago Álvaro. Sí, antes de intervir, despois de intervir eu, unha, dúas, tres veces intervén a señora González como... Vai pechar a señora González. Ai, pecha... Pecha a señora González. ela. Abreu ela, pecha ela. Vale, é que me pode seguir insultando. Pódeme seguir insultando, entonces. Porque xa nos chega, E pídolle, señora alcalde, estou xa en torno de intervención, e pídolle, señora alcaldesa, que poña un pouco de orden na bancada de arriba, Porque a paciencia chega hasta onde chega, Ni teatritos, poñer en solfa se eu sei ou non sei ou acontezco, etcétera, etcétera. Xa lle chega, xa lle chega. Non sei como moitas veces se pode chegar a casa e despois de dicir todo o que se di, se pode igual dormir ou conciliar un sono, que non é o meu caso. En absoluto é o meu caso. Eu sei o que sei. E usted non mo ten que poñer en solfa, en absoluto. En absoluto me ten que poñer en solfa. Si cree que con eso me vai a axudar a que me deo, malo leva. Cuidado con todo eso. Proyecto maravilloso, 514 tal, que tardaron, pois tardaron 11 meses. Igual outro goberno non tardaría tanto. Que non se teñen que enfadar, non teño nada que cambiar, non ten argumentos de que iba a cambiar o meu voto, en absoluto, Se ven un pouco o caso, fai moitísimos anos, cando argumentei e saleu en prensa o que eu non dixen, en palabras de quen pasou a información, se non o dixeste o pensaste. Nin eso. Deixádeme vivir, Déixame vivir. Nada máis, perdón, alcaldesa, perdón, corporación. Está aquí, home, se me dá algo, está aquí. Sabe, Damián, como o aplicar. Está aquí, non pasa nada. Me dá a impresión de que pode que alguén este buscando eso. Nada máis. Bueno, eu non vou entrar ao xogo. Señora González, remate a intervención. Pois eu tampouco vou entrar ao xogo. Se cree que é algo de tipo personal, equivócase. Estamos falando de unha actitude política. E eu estou falando de actitude política, nada máis.
eso de que é personal, usted equivócase totalmente. O que pasa é que, claro, somos presos das nosas palabras e temos que saber o que decimos. O sea, decir, un proxecto é maravilloso porque tiene 500 páginas, que pasa? Porque pesa medio kilo é maravilloso. Cada un temos que falar do que verdadeiramente coñecemos. É verdadeiro, é seguramente verdad, é maravilloso. Por iso contratamos a eses técnicos, porque confiamos en eles e creemos que van a facer un proxecto digno dese edificio. O sea, é unha persona que se dedica a facer rehabilitacións, cousas de arte e notase seguramente cando fixo ese proxecto. Bien, o máis importante e o que traemos aquí é conseguir aprobar este proxecto, conseguir leválo adiante, conseguir a financiación da Diputación da Coruña, que confiamos plenamente en que si nos van a botar unha man, que así nos lo anunciaron, e que efectivamente que sea da forma máis rápida posible para poder ver esa obra acabada. Pois pasamos a votar. Votos a favor da proposta. Pois queda aprobado por unanimidade. Ben, pasamos agora ao sexto punto, mocións de urxencia. Hai mocións de urxencia? Se non hai mocións de urxencia, pasamos ao punto sétimo, dar conta das resolucións de alcaldía número 355/2026 do 20 de abril ata número 462/2026 do 19 de maio de 2026 e das actas da Xunta de Goberno Local número 8 do 15 de abril, número 9 do 29 de abril e número 10 do 13 de maio de 2026 e das resolucións contrarias aos reparos formulados pola intervención municipal. Damos conta. Punto oitavo, rogos e preguntas. Quedou sen contestar unha pregunta do señor Lago Álvarez. Bueno, eu digo que é de abril, pero non é de abril, é anterior, porque no mes de abril dixenlle que era certo que se me pasara. Que preguntaba por canto se debía dos mercadillos a día de hoxe. Ben, débense do ano 23 hai sen cobrar 2.097,76 euros. 2097, perdón. Do ano 2024 hai sen cobrar 3.717,16 euros. Están identificados todos os devedores, por suposto. E do ano 2025 hai pendiente de cobro. Aquí quero puntualizar que hai moita xente que pideu a división en prazos do cobro, polo tanto, bueno, por agora van pagando, pero sí que hai parte do 25, unha parte importante do 25 sin cobrar, que son 13.790,49 euros. En total, a débeda dos 3 anos ascende a 18.597,57 anos. E, para que se faga unha idea de que cantidade supón isto do total do mercadillo, o total de cuotas anuais corresponde a 37.914,24 e do 25 cobráronse 21.367,23 euros. Espero que con estes datos quede contestada a pregunta que fixo. Fixen o máis desglosada posible, tendo en conta que vostede mesmo pideu que non se dixese que nos eran os devedores, e que, bueno, que tampouco é o que corresponde. Rogos e preguntas para este mes, Partido Popular. Bueno, pero queríamos preguntar por a ausencia do señor Martínez Lago, porque ninguén fixo ningún comentario de que... Pois mire... Disculpando a súa inasistencia ao pleno. Agradézolle que mo pregunte, porque é certo que me olvidei de dicilo e no medio do pleno dixen, pois parareino, pero non correspondía, así que xa que me dá pé. O señor Martínez Lago está de permiso de paternidade. Aproveitamos que creo que non lle demos aínda e damos ya noraboa. Moi ben. Eu sí que ya di. Vale. Señora González, teño diante a orde do día do Pleno da Diputación de mañá e non está en ningún sitio unha subvención nominativa para o Concello de Muros para os parques infantiles. Minten vostedes sin ningún rubor, pegouselle o de aquí deste lado. Señora Monteagudo, por favor, rogos e preguntas, por favor. Estamos no punto de rogos e preguntas. Moi ben.
Temos varios rogos, vale? Sobre todo referidos a mantemento, pois a carretera do Maio que vai á Fonte da Pontella, o Paseo de Louro na parte que non se pechou, sobre todo na zona de abaixo, porque hai moitísima area e bueno, faise incómodo para a xente que está paseando por ali. Limpeza. Perdón? Limpeza do Paseo de Louro, pregunto. Area. Claro, está cheo de area. Sí, claro, digo que limpeza. está cheo de area a zona que está máis pegada á playa, entonces o que, claro, que rogamos a limpeza, se é posible. Hai moitísimos contenedores rotos, aquí diante hai varios rotos, en tal hai varios rotos, non sei se non teñen conta deles, se non fai nada por reparalos, pero bueno, hai bastantes contenedores en moi mal estado, con rajas que van de lado a lado e partidos pola mitad. Tamén en tal rogámoslle que faga chegar a que lle corresponda a limpeza roza da Horta do Cura, porque bueno, está bastante salvaje. Aquí no casco temos 2 postes da luz que están cos ferros ao aire e un estado bastante lamentable na Rúa do Río e na subida a Jallambao, que non sei se bueno, se cousa do Concello ou se ten que pedirlo a alguén, pero están bastante afeitados e parecen incluso que non teñen moita estabilidade. Vale. Tamén lle rogamos que cando dean permiso para algunha festa, pois teñan en conta bueno, si hai no entorno da catedral, das iglesias, en este caso dos funerais, porque bueno, nos chamaron as familias destas dúas persoas mostrando o seu malestar porque estaban no funeral e Perdón. ali un toldo e música de festa entonces, bueno, pois é unha cuestión de un momento e non costa nada pedir un pouco de comprensión. Perdoe, déixeme puntualizar aquí este tema porque nos recibimos a queixa no Concello e eu persoalmente chamei aos organizadores da festa e a festa non foi no entorno da igrexa. A festa foi en Cabanas. Sí, pero a música chegaba hasta arriba. Como? Pero escoitabas a música arriba. Bueno, pero, a ver... Bueno, é un momento, non é... Claro. Non é... Eu xa sei onde foi a festa e sei que había un toldo no atrio da iglesia tamén. Sí, non sei porque o vin. O toldo pero bueno, é unha cuestión de respeto do momento, non pasa nada por facelo. Vale. Nos gustaría saber, xa o preguntamos en máis ocasións, pero non nos contestaron, por que se anuncian uns plenos sí e outros non nos perfis sociais do Concello, porque creo que ademais foi unha pregunta que tamén fixo neste caso a portavoz do Grupo Socialista, porque algúns plenos sí que se poñen e outros non se poñen. Entón non sabemos cal é o criterio que se utiliza, non sei se desde o grupo do BNG ou desde o grupo de goberno para anunciar os plenos sí e outros non, porque aleatorio non debe de ser. Vale. Pois contestolle que foi unha pregunta. Cando non hai contido, como foi nos anteriores plenos, pois non se anuncia o que vai a ir. Se se fixa no... Un pleno extraordinario con contido. Se se fixa no último... Bueno, no pleno ordinario que se anunciou desta vez, non se numeran nin o punto de aprobación de actas, nin de rogos e preguntas, nin de dar contas, simplemente se numeran os acordos que veñen a pleno. Sí que é certo que non se fai en todos os plenos por despiste meu, máis que nada. Despiste moi oportuno, porque sempre coincide cando a vostede lle interesa que os asuntos estén publicitados ou non. Tamén lle queríamos facer un rogo respecto á fonte e os accesos ao lavadoiro de Sestaio, que tamén están en moi mal estado, e despois queríamos facer reiterar as preguntas que veñemos facendo ao longo destes meses. O tanatorio, sabemos algo? Non? Nada? Se abre? Non se abre? O tanatorio está funcionando.
O tanatorio ahora mesmo está funcionando pola empresa concesionaria en Alta. De feito, anunciáronse xa tivo varios servicios. Bueno, fixeron as obras que se exixían por parte da Xunta para poder funcionar. Está funcionando. Moi ben. Como iso non lo dixo xa no pleno pasado e ainda non estaba, pois por eso volvemos a preguntar. Non, pois agora está funcionando o tanatorio. Xa, vostede xa nos anunciou no último pleno de que estaba funcionando e non estaba, por eso volvemos a preguntar. Porque non houve difunto para ir para ali. Queremos saber se está executada a sentencia pola que se condena ao Concello por vulneración de dereitos fundamentais dunha traballadora. Non, ainda non está executada. En ningunha das súas partes. Ainda non se pagou. O resto, a conducta vulneradora cesou no momento no que se comeza a facer no momento no que non se lle volve mandar ir a casa. A conducta vulneradora era mandarlle ir a casa. Non se lle volveu a mandar ir a casa, entón a conducta vulneradora cesou. Bueno, alégrame de que nos dé razón, porque nos insistimos que a conducta vulneradora era esa, vostede decía que non, que era non ter feito plan. Reunise algunha vez o Comité de Seguridade de Saúde? Sí. O Comité de Seguridade de Saúde reúnese de forma periódica digo yo agora porque teño os apuntados. É o segundo xoves, de marzo, abril, maio, marzo, xuño, bueno, cada 3 meses. Marzo, xuño, xullo, agosto, setembro e decembro. Moi ben. E ata agora, sí, como iba, e ata agora, dende que se constituíu, quitando un día que os traballadores non podían, os traballadores membros do Comité de Seguridade de Saúde non podían e pediron que se aplazase. O resto dos días que tocou sempre se reuniu o Comité de Seguridade de Saúde. Ben, pois rogamos que nos faga chegar as actas desas reunións. Vimos no Boletín Oficial da Provincia de hoxe que se publica un proceso selectivo para unha praza de policía local. Entonces queríamos que nos explicara que pasou co outro proceso, porque no seu momento se cubrirán as dúas prazas. Cubríronse dúas, e na OPE do ano pasado aprobouse outra máis, que se vai a... Están as dúas cobertas? Sí, están as dúas cobertas, o que pasa é que están na academia. E agora apróbase unha nova praza para que poida entrar na academia en xaneiro do ano 27. Moi ben. Por eso se publican. Bueno, pois pola nosa parte nada máis, moitas gracias. Venga. Señor Lago Álvarez. Sí, gracias, alcaldesa. Bueno, iba a empezar eu ca última pregunta da portavoz do Partido Popular. Hoxe no Boletín Oficial da Provincia se publicou a oferta de emprego público de 2026, supoño, non? 25. 2025. Ese é o proceso dunha das prazas. Sí. De unha sola, porque se fai referencia a praza, ao presuposto de 2024, que é cando se aproba a oferta de emprego público. Non se aprobou. A oferta de emprego público aprobouse no 24 e aprobouse no 25. Aprobouse a oferta de emprego público do 24, aprobouse a oferta de emprego público do ano 25 e este ano toca aprobar a oferta de emprego público do ano 26. No ano 24 incluíronse 2 prazas de policía local, unha de limpador de edificios, 2 de limpeza viaria, que digo yo de memoria, bueno, xa que preguntan pola de policía, voulle falar só das de policía para non errar. 2 de axente de policía local aprobáronse na OPE do 24, unha de axente de policía local aprobouse na OPE do 25 e
cando aprobemos a OPE do 26, esperamos poder aprobar algunha praza máis de policía local para que no menor tempo posible poidamos contar con un corpo de policía local en condicións. Bien. Pero agora mesmo estamos en condicións de dotar o Concello de 3 novos axentes. 2 xa entraron, están na academia, e un novo sairá deste proceso selectivo. Podo continuar. Continúa. Pregunto, a oferta de emprego público non se aproba conxuntamente co presuposto que corresponde? Non. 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 A oferta de emprego público vai por outra parte. Co orzamento apróbase o cadro de persoal. A oferta de emprego público apróbase de maneira anual e fai referencia ás prazas que quedaron vacantes, xa fora por xubilacións ou polo motivo que sexa. Unha das prazas que quedou vacante este ano foi porque a persoa que entrou, a persoa que ocupaba marchaba. Pero non se aproba co orzamento. Bien, non insisto máis en isto. Tasa turística. É dicir, Como? Perdón? tasa turística. La conoce a corporación. No seu momento, pois, usted, postulouse sobre o tema da tasa turística. Pregúntolle, sigue usted pensando desde o seu goberno en elaborar unha normativa para poder implicar en Muros o que se chama tasa turística? Eu son partidaria de aplicar a taxa turística e polo que temos falado dentro do goberno, sí que somos partidarios de estudiala. Agora ben, sí que lle direi que coa falta de persoal que temos, levala a cabo é complicado. E para os concellos pequenos como son o noso, é difícil conseguir quitala adiante. Pero creo que é necesaria e que deberíamos contar co apoio de administracións superiores para que nos axudasen a elaborala e a xestionala, non só elaborala, porque a xestión dunha taxa turística para un concello como Muros, cas carencias de persoal que ten, non é baladí, como soe dicir vostede. Bien, continúo. Xa falado xa un montón de veces relación de bens inmobles da entidade. Leo na memoria da conta xeral, que mañán se dictaminará en comisión, que o Concello dispón do inventario de bens. Sin embargo, non está detallado e conciliado nas contas do inmobilizado no día de data de aprobación destas contas. O Concello dispón de inventario. Eu levo esperando polo inventario de bens desde o día 7 de xullo de 2023, cando tomei posesión. E supoño que tamén o resto dos concelleiros non pertenecentes ao grupo de goberno están esperando. Lle rogo que poder acceder ou a forma que sea a mirar que hai no inventario. Señor Lago Álvarez, xa lle dixo moitas veces, pode vir polo Concello cando quira a revisar o inventario. Está telemático, dende a casa non vai ser capaz de acceder a él, porque eu intentei tamén dende a casa e non podo acceder. E imagino que será polos temas da rede na que está instalado. Pero pode vir aquí a acceder a consultalo sin ningún problema. Simplemente solicíteo, diga cando quere vir e dáselle acceso. Xa llo dixen en varios plenos. Moi ben. Vamos a ver, unha casa na rúa Porteliña de Muros, o 40 e tanto, que está nun estado que está causando improperios a cera. Unha acera bastante transitada, ao lado temos correos, por aí ven moitísimas persoas ven polo sitio. Me dá a impresión de que en algún momento, que a mí me comunican desto, me di que entregaron un escrito no Concello. Non sei se entregaron un escrito ou non no Concello. Tan só lle pido que se teña interese neste tema e hasta onde se poda chegar ou algún artículo da Lei do Solo de Galicia que ten aplicado xa en varias ocasións, concretamente o artículo 135 da Lei do Solo de Galicia. Señor Lago Álvarez. Conseguir... acabe contéstolle. Conseguir saber quen son o propietario ou propietarios, poñerse en contacto con eles e, na medida decirlle que o arreglen, na medida do posible,
Sería outro rogo ou outra pregunta con respecto a isto, pois non é que haxa un disparate delas en muros, pero hai casas que están moi malas condicións, ao menos a fachada, o que se ve, que seguramente por dentro, pois tamén, no momento que proceda. É dicir, non esperar a que veñan, casi ir a buscalo, se trata incluso, pode ser o caso de xente maior, facerlle uso, axudarlle a solicitar as axudas do plan especial, do casco histórico, etc. Pero ir a buscalos, non é nada sencillo. Con isto hasta onde se poda chegar a identificar... Contéstolle. Bueno, non vexo a foto dende aquí, esa foto agora mesmo, esa casa agora mesmo está vallada con un cordón, con a cinta da policía local. O Concello xa tomou medidas e xa se abre o expediente urbanístico, están identificados os propietarios e hai un requerimento sobre eles. Sí que entrou un escrito, sí, caeron as pedras, ademais, no momento no que caeu a primeira non estaba vallado, e, bueno, por sorte non pasou nada, pero vallouse a zona e abreuse expediente urbanístico, están identificados os propietarios e requeridos para que o arranxen. Bien, continúo. Falei en plenos anteriores de espellos en Tal, Louro e Esteiro. Quería saber, se dixo o que tiña que ser, que é necesario permiso da Xunta. No caso concreto destos, ou igual incluso de outros, se lle pideu permiso á Xunta para, no seu momento, que se poda ou que se prevea colocar estes espellos en Tal, en Louro e Esteiro, os espellos dos que eu mencionei. Pois eso teño que miralo porque agora mesmo non lle digo exactamente se tramitaron os permisos. Non descoñezo. Pois se están pedidos, e se non están pedidos, lle rogo, engada este espello en Serres, este espello que nos leva subindo á dereita, o camiño a Besada, San Ramón, etc. As condicións de salida da carretera pois son bastante difíciles e sería moi prudente, insisto, que non é un... O da Rola. O da Rola, que non é nada raro, principalmente poder evitar calquer desgracia que poda haber por aí. Bien, falolle de... Falolle da moi conocida Ponte de Baristo en Esteiro. O domingo pola tarde estuven por ali, a verdad que fixen un pouco de ruído, porque subínme a fonte cada 2 pasos, a petar, a ver se se movían as tablas, e moitas tablas se movían. E no remate de todo, xa casi encima xa do Artón, o detalle pois é de moita tabla estropeada. Sei que no seu momento, o ano pasado, ou en algún outro momento, pois o Concello reparou algunhas das tablas. Isto se entende que é competencia de Portos de Galicia. De Portos non. Non, de Costas. Parte Costas, pero bueno, o mantemento fai no Concello. O mantemento desas tablas fai nas o Concello. Depois fartámonos de cambiar tablas. É propiedade de Costas, pero o mantemento fai no Concello. Acabo seguida con isto. Puente peatonal, conocido popularmente Ponte de Baristo, un aeroporto integrado no paseo marítimo local. Gestión, mantenimento e titularidade dependen parcialmente das administracións autonómicas. Portos de Galicia e o Servicio Provincial de Costas. Bueno, si, a de Baristo peja con Portos, ten toda a lógica. Sí. Bueno, pois nada, mandarlle unha cartiña a Portos de Galicia, dicirlle ao señor Álvarez, hai ali un Álvarez en Muros. Señor Lago Álvarez, de todas formas direille que mandamos aos técnicos municipais a que revisasen a ponte. Cando se revisou a pasarela de Louro, tamén se mandou a revisar a ponte de Baristo. E se ven a zona da pasarela como tal, sí que hai que seguir cambiando tablas, eso é... Día sí, día tamén, hai que cambiar tablas ali. A ponte de Baristo, dignos os técnicos municipais que non corre risco. Porque nos mandámolos a propósito a que fosen a mirala porque nos chegaran queixas. Bueno, houve veciños que directamente se dirixiron a nós dicíndonos que tiñan medo, que non había medo estable e demais. Mandamos os técnicos dignos que non supón un risco.
que non hai o que é na ponte como tal, non hai nin tabuas soltas nin nada. Sí que ten un vaivén, pero é un vaivén xa polo deseño da ponte. Sí que a pasarela, pois, aí é día sí, día tamén, hai que cambiar tabuas. Bien, posiblemente eu cos 100 kilos meus bateu a tabla máis da conta. Na tabla de madeira fai ruído, pero iso non quer dicir que vai a caer. Movíase. No, o que nos din é que non corre risco, dito polos técnicos. Bien, continuo. Falei a semana pasada do convenio das Carrilanas e volvo a interesar co convenio ca Asociación Carrilanas de Esteiro e convenio con Castelo Rock. Se me dixo que, bueno, que había moito trámite que facer, tratar isto, aquello outro. En que fase se encontran ambos convenios? Pois agora mesmo estánse preparando os informes e todo iso, non? Ademais, estáse en conversas con eles para ver cal é a mellor forma tanto para eles como entidade como para nós como concello de levar a cabo os convenios. Pero estáse en conversas cas entidades para ver como se fai. Continuo. Leo os decretos e me encontro con, unhas e outras sobre asuntos judiciales. Voulle pedir un dato que non ten agora mismo, pero para o próximo pleno, ou se me dá con tempo, pois yo pido por escrito para telo máis claro. Solamente os asuntos. Non necesito saber nin que hai nin que non hai. Asuntos que ten pendentes, que ten os tribunales pendentes de resolver co Concello de Muros. Na orden social, civiles, penales, se usubera, en contencioso. Simplemente nin o procedimento quero saber o número en un sitio e en outro, non chegan ao punto. Quere saber cales están pendentes de sentencia ou cales están pendentes de xuicio? Todo conxunto. Pues, evidentemente teño que este é un dato que non lle sei de memoria, teño que mirar. Bueno, tenme baña máis. Vamos a ver, ya vamos correndo moi ben. Sala Nasmo de Muros. A verdad, nunca entrei no sitio, pero sí... Pois invito, é unha sala moi bonita. Nunca entrei no sitio. E con actividade moi boa. Pero teño xente que vai ali e me está falando de que hai humidades, filtracións, hai que darlle solución a eso. Aí entran maiores, entran entremedios, entran pequenos, hai que ese sitio, ese nido de xenios da música, hai que cuidarlo. Lle pido, lle rogo que, como sea posible, o máis rápido que se poda, se actúe para evitar esas filtracións, mous que hai, etc. Se me falaron de todo... Hai un proxecto elaborado que eu creo que contempla todo o revestimento e illamento, verdad? Pidíronse subvencións a Xunta de Galicia, pero foron rexeitadas. Entón, pois, estamos en búsqueda de financiamento, o proxecto está elaborado, eu creo que xa dende o ano pasado ou de fai 2. Xa hai tempo que se fixo o proxecto, porque sí que ten faltiña, eso no seu momento fíxose con un obradoiro de emprego, creo, non? Elaborouse con un obradoiro de emprego, e, os edificios desse estilo non son da mellor calidade posible, pero a verdade é que nós tamén somos partidarias de que o espacio siga tendo vida para os máis novos, para os máis vellos e, como di vostede, para os intermedios, aínda que temos dudas de quen son os intermedios. Pero bueno. Continuo. Vamos a ver, iba a preguntar tamén, pero xa o fixo a compañera Inés, sobre o pago da sentencia dos 7.000 e pico de euros, pero bueno, estamos aí. Vamos a ver. Acerca de un escrito presentado e que non foi contestado. O escrito foi presentado por un empleado municipal o 20 de febreiro de 2025. Bien, pasou un ano enteiro. Ano e meses pasou enteiro.
No escrito se está pedindo reingreso ao servicio activo no Concello de Muros, no posto, etc., ou subsidiariamente o ingreso na situación de segunda actividade. Por parte do Concello non se contesta. Me gustaría saber por que non se contesta, sendo moi, pero moi importante contestar, porque agora nos vemos con unha denuncia diante a sección social do Tribunal de Instancia de Santiago de Compostela, onde se reclaman unhas cantidades que non son pequenas. Tal vez se hubiera contestado isto ou conciliado algo, pois non se chegaría a esos temas. Dicir, pleitos os menos posibles, señoría. Pleitos os menos posibles. Por que non se contestou? Pois mire, non lle podo dicir exactamente por que non se contestou, porque os informes estaban feitos, pero aí houbo algún erro. Non lle podo dicir exactamente por que non se contestou. Pero sí que é certo que se pideu e non se contestou. Continúo. Portiño do Maio, praia do Portiño do Maio de Esteiro, como se pode ver na foto, xa entrego agora, pero entregollas todas xuntas, son unhas cuantas, entregolle todas xuntas. Nada, a area pasa por encima da carretera, tirada encima de unha casa, e a mí o que me preocuparía, o menos do menos, me preocuparía que a area este na cera. A mí o que me preocuparía que son os elementos, que a xente que este por aquí ou por alá este respirando esa area, ou que a area este entrando dentro das casas. Solucións inmediatas estou seguro que non ten, pero mandarlle ao propietario ou tal, da comarcal 550, que levante, que saque polo menos a área do sitio. Non é de competencia municipal, é de competencia de carreteras de Galicia, do que corresponda. 10 e 16. Entón, entendo que o rogo é solicitarlle a Estradas que retire a... Que retire a area, porque outro detalle de sacar a area de encima das casas ou sacar a area en determinados momentos de encima da carretera para evitar que un coche se poda estropear, pois vai ser bastante difícil. Estou no número 10 de foto e me paso ao número 11, pero isto está en número 16. Continúo. Leí no seu momento, Muros pone en marcha. Sinto moito, pero teño un archivo impresionante. É que non sei que noticia é esa, porque a verdade é que a Voz de Galicia sempre pon a mesma foto miña. Non sei a que se refire. Teño un archivo impresionante de todo o vida e por haber. Muros pone en marcha a primeira escola municipal de oratoria de jóvenes, explícase, etc. Como foi esta escola de oratoria? Cantos alumnos hubo? Que tal resultou? Pois non se chegou a levar a cabo porque non houbo demanda suficiente como para poñela a andar. Pedíamos un mínimo de persoas apuntadas para poder levar adiante e non se chegou ao mínimo. Entón non se levou a cabo. Foi unha pena, a verdade. Unha mesma foto, isto xa non lle paso. Sí. Se ao mesmo quere dar, pois jardo... Sí, eu non teño... Jardo. Manteño e non me salo, mentre teñamos repartamos, e que non teñamos miramos. Perriola e Muros, que é justamente o camiño que nos leva baixando da carretera de Miraflores, baixando a praza do Mercado, e que enlaza ca rúa, como lle chaman agora, dos Fornos? Non. A Rúa dos Fornos é a que... Aurora. A que vai desde o mercado? Sí, Aurora. Por detrás da xesta. No, a dos Fornos cruza a Rúa do Río. Máis arriba, sí. Está no mercado. E sube hasta a final. Detrás do mercado, justamente, sí. Andúvose por un lado, por outro, tal vez se lle olvidou aquí donde fai falta.
bastante falta andar e non é unha cousa tremendamente rara nin extraña do que hai que facer. Rogo que se limpie aí o sitio, tanto as escaleiras como todos os servales, etc. Vou acabando. Fonte do Castiñeiro, de forma moi clara, foi limpa, foi amañada, pero un pouquiño máis é reparar a pedra que está solta. A pedra que está solta, máis limpar isto. E agora estamos en época de plantar, e aí toda esa zona plantarlle uns tajetes que duran hasta decembro, quedaría moi, pero moi bonita. Tajetes tamén se lle chama rosa de la India. Son as floriñas naranxas que utilizan os de difuntos mexicanos. Bueno, chamase clavel de la India. Esas son as naranxas, esas. Sí, clavel de la India. Bien. Bueno, pero hai autóctonas máis bonitas. Bien. Continúo. Falaban de floriñas. Non le daba xunta, xa foi o que tuve aí. Vou acabando. Do recurso de reposición en solicitude de pleno extraordinario que firmamos a voceira do Partido Popular, máis eu, Non se vos contestou. Hai que contestar. Ainda non se cumpleu o mes, non? Vamos, isto é... O recurso de reposición do... Estamos en plazo, Estamos en plazo, xa sei, o escrito foi presentado o día 30 de abril, pero é importante para que forme parte da historia de Muros. Vale. Bien, continúo. Reclamación ambulantes, xa me dou os datos. Bien. Volvo así. Me contan pedras que caen do petón de Esteiro. Petón. Chámanlle petón porque de enfrente están as patudas de Santa Mariña. Pero que? A parte de abaixo? A parte de arriba, que caen de arriba. Vale, non pude estruturar. Pero chámanlle petón. Sí, non, que pasa que está mirando o outro vídeo. Pero chámanlle petón porque de enfrente están as patudas de Santa Mariña. Bien. Por favor, rogo que se mire a ver que tipo de pedras. Se caeran melóns ou caeran noces ou naranxas, pois sería mellor cousa. Pero roja que se mire que tipo de pedras caen, muller, ou que se evite, que se tomen as medidas para que non caian. Que se tomen as medidas para que se amañe eso de alguna maneira. A parte de outras cousas, pero non é ahora mesmo o momento con isto. Bien. Pabellón de Esteiro, se me dixo no último pleno que se estaba esperando o pos adicional ou pos de non sei que xa está o proxecto está listo. Sí, o proxecto está listo bueno, non habemos de tardar moito en aprobar o pos adicional que xa chegou a circular da Diputación, xa nos dixeron cantos cartos eran e o pabellón de Esteiro vai ir nese pos adicional. Moi ben. Pero xa está o proxecto listo. Rampa en Laxeiras, estado, chamaríalle eu semi-ruinoso, necesario actuar, non son montañas... Que rampa é? É a rampa que ten a barandilla blanca por diante, non casi enfrente de Carlos do Xalé de Don Carlos Iglesias. No, bastante antes. Pero para aquí, vamos. Bastante antes. Hai dúas rampas aí. Non son infinidade de metros, pero é importante amañar. Mas me dá a impresión de que cando chove por aquí debe correr a agua que dá gusto. Me dá esa impresión. Bien, continúo. Acerca do recurso de reposición que presentei en tempo 30 de marzo sobre os gastos aos grupos políticos, a súa inconveniencia, etc. Por que non se contestou? Non se contestou, requirironse os cartos aos grupos políticos. Bueno, requireuselle a xustificación aos grupos políticos, pero é certo que non se lle contestou o recurso.
fixemos o traballo, requerimos aos grupos que xustificasen os gastos. Pero sí que é certo que non lle contestamos o recurso. Bueno, Pero sí que se lle requireu aos grupos que xustificasen os gastos, Ben, vou acabando, non é moito. Unha das pontes de Badernado. Non é solamente unha. A que leva ao Castelo de Arriba, ao Castelo de Baixo. Desde aquí non vexo. Ao Castelo de Baixo. Por arriba, vese visitable, pasable, acontecible. Pero por abaixo está nunhas condicións. E o problema é que non é solamente esta ponte, ponte, que non é solamente esta, senón que hai algunha outra que está en moi mal estado. Sería prudente, en principio, botarlle un vistazo e examinar do posible peligro que pode causar. Ferros a la vista, etcétera. É certo que hai un problema importante, sobre todo cas pontes que son dese estilo. Estáse facendo revisión de varias delas, foronse revisar xa un par delas a Torea, que tamén nos trasladaba a veciñanza a preocupación. E nada, mandaremos os técnicos que vayan a revisar esa para poder, para saber exactamente que é o que hai que facer sobre elas, se teñen arranxo ou se as hai que sustituir. Hai algunha que hai que sustituir. Se ben non corren risco, tampouco teñen arranxo. Pero... Continúo. 7 de abril presentei unha cousa rara, igual é a primeira vez que se pide no Concello. Un certificado do que me pagou o Concello no ano pasado. 7 de abril, 7 de maio, 7 de xuño, prácticamente 2 meses sin recibir o certificado. Eu quero cumplir cas miñas obligacións con Facenda. E necesito que por parte do Concello se me diga canto se pagou no ano. A verdade que pedía un pouco máis. Que me acreditan. Teño por presentar prudente. Sí, dicía un tempo prudente, certificación acreditativa, retribucións que por existencia, plenos e comisións me foron abonadas nos exercicios 2023, 24 e 25, para tratar, o ano pasado non o pedín, para tratar de correxir, se houbera algo que correxir con respecto ao ano 2024. Non se lle entregan ao personal un certificado do ano anterior, do que cobrou, non cobrou? Non. Non, eso aparece nas nóminas. Non sei se é obligatorio ou non, pero o prudente... Se é obligatorio non se fixo nunca. Ahora, se o pide, pódeselle facer. Se o pides, como o teu caso. O que pasa que ahora... Claro, por eso digo, se se solicita, sí que se dá. De oficio, digamos, non se dá. Si se solicita, sí. Pedido 7 de abril. Pois quero facer a declaración. Pasarei recado de que yo manden, porque ademais vai chegando xa a fecha de mandar a declaración. Vamos a ver. Sí, isto vai do certificado, xa está. Desto xa falei nunha ocasión e volvo a falar. En 8 de setembro de 2025 lle din conta de que non se me habían abonado as retribucións por asistencia a plenos e comisións do ano 2023, porque tomamos posesión o día 7, a mitad do ano 2023. Constante e reiteradamente se me está dicindo que hai moito traballo, non por a súa parte, que hai moito traballo, moito que facer, e tatatín, e tatatán. A mí me gustaría, así como me gustan, pagar impostos, ter tamén con que pagarlos, que é importante. É dicir, desde pedido desde o 8 de setembro para abonar as cantidades, que por certo, lle decía no escrito, xa que tamén yo digo, ao pleno tumbatal de negociación por non proceder, que non se me pagaran as retribucións correspondentes ao pleno de toma de posesión e ao pleno de organización por non proceder, cousas miñas. Lle rogo a persona ou personas que levan este tema que paguen, que lle poñan o decreto diante e que me paguen. Trasladaremoslle a súa petición a quen corresponde. Moi ben.
Sobre os membros de protección civil de Muros. Simple e llanamente, xente que de maneira altruísta está dedicando o seu tempo a axudar aos demais. Decretos van e decretos veñen, donde vexo que se aproban bolsas de traballo, onde vexo que plazas daqui, plazas dalá, etc. Vou fazer unha petición moi aberta, un rogo moi aberto, que na medida que a legislación o permita, que se abra a posibilidade, cando se fala de aportar, que esta xente poda aportar, abrir esa posibilidade, que eu non sei, de que no concurso de méritos ou documentación ou certificados aportados, que se lle teña en conta e se puntúe os tempos da forma que sea, os tempos en horas ou días que fixeron de servicio. Hai que atendelos. Na medida do posible xa se fai. Non para todos os postos, pero sí que, dependendo de que postos sean, na medida do posible faise. Aínda así, direille que cando se abre esa posibilidade é para os membros de protección civil de todos os concellos, non só para o de Muros, porque a lei non nos permite acotalo a protección civil do Concello de Muros. A lei permítenos poñelo como protección civil en xeral, pero non nos permite acotalo ao Concello de Muros. E ainda así, na medida do posible, faese. Fáltame 4 cousas moi rápidas. Sigo falando da ordenanza, modificación da ordenanza e regulamento do mercado. Leva 2 anos e ello. As últimas explicacións se deron de que se había solicitado unha subvención, a subvención foi concedida, e que se iba a facer un traballo de campo para facer propostas de como dinamizar a plaza de abastos de Muros. En que estado se encontra todo iso? Fíxose o procedimento que había que facer para contratar a unha empresa. Esa foi notificada a empresa, a adxudicataria do contrato, e está facendo o traballo, pero non o entregou ainda. Estupendo. Continuo. Falolle do Camping a Bouga. Estaba pendiente de abrir, trazar, entregar unha planimetría, planos de un lado, planos de outro. En que estado se encontra? Pois mire, os planos están feitos xa, entregáronos a primeiros deste mes, se non me equivoco. Digo yo de memoria, pero eu creo que foi a primeiros deste mes. Estamos revisando os pregos administrativos a ver se os podemos traer xa para o vindeiro pleno. Van ser obxecto de pleno? Claro, teñen que ir a pleno. Sí. Os pregos teñen que ir a pleno. Xa sei por qué, pero non pasa nada. Non quere que traíamos os asuntos a pleno, logo? Xa sei por qué. Perdón, podo. Sí, pode. Xa sei por que ten que vir a pleno. Por razóns económicas. E por tempo, e por... Non pasa nada. Ten que vir a pleno porque, polo tempo de adxudicación, para que sexa rentable, ten que vir a pleno. Sí, tamén. Mire, vou acabando, 2 cousas, que teño aquí 2 cousas nada máis, que xa son moi conocidas. Relación de postos de traballo, que preguntei en plenos anteriores, como está o asunto. Que previsión se ten de dalo por pechado? Mire, temos mesa de negociación o día 12. Sí, o día 12. Convocámoslo para o 12, non? Sí, témola para o día 12. Xa se resolveron as alegacións, envióuselle documentación ao comité e douselle marxe de tempo ata o día 12 para que poidan vela con calma e vir a mesa de negociación coa documentación ben mirada.
De feito, hoxe mesmo mandouse unha documentación que por erro meu non se incluirá coa convocatoria. Moi ben, a última remato. Xa preguntado unha outra vez, me dá con interés. Da autoría a auditoría do Consello de Contas, que xa realizou, supondo que realizou, se houve algún tipo de contestación. Normalmente suelen facer un pliego de, se lle di ao Concello, esta tara, se presenten alegacións, pero nada de nada. Moi ben. Non, ainda non chegou. Eu me dou por concluído. Moitísimas gracias. Rematou? Sí, señor. Ben, pois, antes de dar por rematada o pleno, gustaríame convidalos á gala do fútbol da Costa que se vai a celebrar no Concello de Muros o día 12 de xuño, verdad? O venres 12 de xuño, ás 8:30 no auditorio do Centro Sociocultural do Centro Cultural e Xuvenil, de Muros. Quedan todos convidados. E sen máis, levantamos a sesión. Boa noite. Gracias. 8:30.